Qué bien. Mira, a persoa que está na entrada preguntoume se podía deixar entrar a todo o mundo. Sí, E eu sí. dixenlle que sí. Que non foran turistas, en plan... Bueno, Que se viera que eran respetuosos para escuchar. Que non se pusieran a mirar as paredes. Te lo agradeceremos. Ostras. vou e te digo que se marcha. Vale, Bueno, a ver, que ven... Que dicen? Vai a coordinar. sí. Bueno, coñecederos. Xa vos coñecedes. Sí, sí, presenteime. Os micros tedes que achegalos un pouquiño, sen comelos, pero achegarvos, vai? Bo día. Iniciamos as sesións de mañá deste Encontro Galeusca de 2025 que se vai desenvolver na cidade de Compostela, a capital da nosa nación, en que nos recoñecemos e que xeracións de autoras e autores converteron en espazo literario que simboliza as nosas arelas. Unha Compostela que acaba por ser a Ítaca dos galegos nos versos do poeta e presidente da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega no final do século XX, Uxío Noboneira, que escribiu: "Camiñarei un día do Courel a Compostela por terra liberada". Entón e hoxe sentímonos representadas nestes versos dun autor que está sendo traducido para o árabe e o seu traductor dicía onte na contraportada de Nós Diario que a forma en que os poetas galegos tratan a natureza asemellase moito a forma en que o fan os poetas palestinos. Sirva esta referencia para dicir Palestina e lembrar a Gaza tamén aquí e agora. Comezamos, por tanto, co relatorio inaugural sobre a traxectoria de Galeusca que vai desenvolver a escritora e xornalista Goizalde Landabaso de Euskal Idazleen Elkartea. Acabo de tomar unhas clases rápidas de pronuncia de euskera. A quen acompaña na mesa o novelista e traductor Sebastián Portel, presidente da Asociación de Escritores en Llegua Catalana, e o poeta Cesario Sánchez Iglesias, o noso presidente da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Ao final deste relatorio, terá lugar un acto aberto de reflexión sobre Galeusca para afondar nas liñas trazadas por Landabaso e ou engadir novas liñas na reflexión sobre as literaturas, as nosas literaturas e a súa unión ante quen pretende seguir a minorizalas. Goizalde Landabaso é bilbaína, traballa en radio, televisión e prensa escrita. Segundo eu consultei, o seu primeiro libro publicouse no ano 2000, Corte bat Mesedez, un libro de crónica, e desde entón a súa obra abrangueu diferentes xéneros literarios como a poesía, Babesserako copia, o ensaio, 1362 kilómetros, isto digo en galego porque Euri, Garasi goiarekin batera, ou de narrativa como a súa última novela, que é Cracovia, pois a ela lle dou a palabra para que nos introduza neste tema. Benvidos e benvidas, e moitísimas grazas por estar aquí hoxe con nos. Bos días e grazas polas oportunidades que Galeusca nos permite coñecernos. Bon día e gracias per aquest intercanvi e por ser compañía de viatxa en nos camins e un onde no hic.
Galeuska sortu zenean, egungo Euskal Idazleen Elkarteko kideen 50% gutxi gora bera, jaio barik geunden. Galizar eta Kataluniar elkarteetan seguruen berdintsua izango da egoera. Ez gara zerotik abiatu hortaz, eta ondo gogoan izan behar dugu hori historian inoiz ezpaikara zerotik abiatzen. Gure zero heltzen denerako, zero abiatze asko izan baitira. Alegia, oinarriak ezarrita daudela, zorionez esan behar dugu, harro esan ere. Gureak soka luzeskak dituzten historiak dira. Sokak baina urratu eta denborak igatu egiten ditu eta hautsa sartu egiten da. Soka orok behar du indartu, egokitu eta berriztatu. Sasoiak aldatzen direlako batipat eta beste gu garelako etengabe. Bidea hortaz, bazegoen urraturik gure zero heldu zenerako. Kezka eta zalantza berdintxoak ditugu, horrek batu gintuen bere garaian, batzen gaitu gaur egun, eta ondo legoke batuko bagintu biharretzitan ere. Kultura genealogia dei genezaioke edo hizkuntza genealogia edo nahiago bada nazio genealogia. Pertsona asko behar izan ditugu egun garena izateko eta bihar eta etzidamu ere izan daitezen, pertsona asko izan beharko gara. Sokari eusteaz badakigu zerbait hemen batuta gauden kultura hizkuntza literatura finean herrien ordezkariok. Bada euskal esaera bat, lekukotzari eta denboraren joanari erreferentzia egiten diona. Izan garelako gara, eta gauzak ondo, garelako izango dira. Porque somos, ellas e ells serán. Perquè van ser som, perquè som, ells i ells seran. Zergatik idazten duzue hizkuntza txikietan handiak baldin badituzue inguruan eta haietan idatziz gero, jende gehiagorengana helduko zintezketenean. Por qué? Per qué? Zenbat aldiz entzun duzue hau? Zenbatetan galdetu dizuete? Gaur inork ez du galdetuko. Ez dugu erantzun behar izango ondo baitakigu, zergatik idazten jarraitzen dugun gure hizkuntzetan, zergatik hautatu ditugun sigisaga aurrera egiten duten hizkuntzak, eta ez kilometro luzeak dituzten hizkuntza erraldoi eta imperialak. Gaur ez. No noxe. Abui, no. Hizkuntza ez hegemonikoa darabilgunok, ondo ederto dakigu zer den milimetro karratuagatik borrokatzea, lubakietan bizitzea, arnasguneak zaintzea, hizkuntza politikak abiaraztea edo abiarazteko borrokatan sartzea. Gure hizkuntzen eta literaturen existentziek zentzurik ez dutela esaten digute behin eta berriro. Eta berriro, menderik mende. Eta oraindik ere gure kontra daude legeak, Euskal Herrian urrunera joan gabe, oraindik ere eragozpenak eta muga handiak daude zure hizkuntzan, alegia euskaraz, 360 graduko bizitza egin nahi baduzu. 180 graduko bizitza egin nahi baduzu, tamalez ere bai. Eta hortxe daude oraindik indarrean legeak ondo gogoan izan dezagun ko-aurrizkia, ko-ofizialtasuna. Hizkuntza bat ofiziala da eta besteak ko-ofizialak dira. Boxeoan legez kao utzi nahi gaituzte. Arozaro, menderik mende, koordinatua, kohesionatua, koreografiatua, kontserbatua. Hots, 360 graduko bizitza, soilik dela posible espainieraz edota frantsesez baldin bada. Galizan eta paisos katalanzens ez dugu uste gauzak oso ezberdinak izango direnik, maluruzki. Munduaren zabaltasunari begiratuz gero, gu bezalako beste asko eta asko badago egon. Europara mugatuta soilik, ez hegemonikoak edo eremurriko hizkuntzak eta literaturak asko dira. Galesa, friuliera, oksitaniera, gaelikoak, frisoia, faroera, korsikera, kornikera, samia, flandriarra, sardiniera, kareliera, groenlandiera, napolitaniera, luxemburgera, siciliera, alegia, ez gaudela bakarrik, izan ere, horixe izaten baita maiz, hizkuntza ez hegemonikoa darabilgunok pentsatu ohi duguna, pentsarazten digutena. Eta baldintza horietan, literatura egiten zuten, egiten dugu. Eta gauzak ondo,
egingo dute. Hortaz, argi esan behar da, ez gaudela bakarrik, bakardade konpartitua dela gurea. Non estamos sós, estamos xuntos na nosa soidade. No estem sols, estem junts a les nostres soledats. Baina zinez, errealitatean oinak ondo errotuta ditugunez, ondo dakigu jakin, mundu zaratatsu poliedriko eta zenbaitetan kaotiko honetan, esaldi batek sarri kolpatzen gaituela. Iraungo ote dugu, eta nola, norekin, norantz iraungo dugu. Permaneceremos, e como permaneceremos. Romandrem, i com romandrem. Ikusezinak gara laino artean, albo-alboan bagaude ere, ez gaituzte ikusten. Talkak egiten ote diete gure hizkuntzek eta literaturek, ez gaituzte ikusten, ala ez gaituzte ikusi nahi. Eta hau balitz gure superboterea. Izan ere, nik ikusten zaituztet. Ikusten gaituzu ezuek? Podez nos ber? En pots beura? Zuriken jaiotako Robert Frank argazkilariaren esaldi bat aurkitu dugu, irakurtzen ari natzaizuen hau prestatzen ari ginen bitartean. Besteentzat ikusezina dena ikustea da garrantzitsuena. Besteak eta gu. Outros e nos. Altres i nosaltres. Eta zer ez bagaituzte ikusten? Oxigenoa ez da ikusten. Infinitoa ere ez. Ahaldundu gaitezte ikusezintasunean geurea ikusezintasun ikusgarria baita. Anosa es una invisibilidade espectacular. La nostra es una invisibilitat espectacular. Moltes gràcies, eskerrik asko. Ben, bos días. Bueno, parabéns así por ese comezo a estas horas da mañá tan reflexivo e tan poético, non? Eu, como ela ben decía, a mitade, cando naceu Galeuska, a mitade dos que hoxe están, que non naceran aínda. Quizáis por eso un pouco unha certa necesidade de situar aquel tempo que por idade me tocou vivir, non? Con algún compañeiro, non sei. A realidade, cando nace Galeuska, que pasou nestes 41 anos, eu voume un pouco na primeira mitade deses 20 anos, non? Reuníramonos en Poblet. Para nós foi, quizáis, porque estamos aquí neste Fisterra, a relación con outras linguas ou con outros poetas, viñanos de poetas que tiñan verdadeira, quizáis máis que agora, cos poetas de Portugal. Eu lembro con afecto profundo xente como Ramos Rosa, que era capaz de coñecer a poesía de Eusebio Lorenzo Baleirón, que era un rapaz, e dicir que lle parecía morreu desgraciadamente. Hai un fermoso premio co seu nome. É dicir, había unha comunicación con Portugal e unha amizade. Nos intentamos, logo, posteriormente, facer unhos encontros, que lle chamamos encontros na raya, que casualidades da vida. Hoxe nos acompaña o director xeral de Xuventude daquel momento, que Rubén Cela, que nos acompañará logo na mesa de inteligencia artificial, que mentras puidemos, pois fixemos uns encontros fermosísimos coa xente da outra parte. Fallounos a última hora o que era a asociación, porque necesitábamos outro soporte da outra banda e non nos
acompañou e chegou un momento que bueno, casi que se extinguiron no sentido de que a partir de determinado momento o que é o diñeiro público ten que ter unha utilidade social e nos vimos que en determinado momento pois había que parar e buscar outra alternativa. Viríannos moi ben que hoxe na Dirección Xeral de Xuventude para as cousas que planificamos para o futuro do Galeusca nos viría moi ben que Rubén estivera na Dirección Xeral de Cultura, que é un camiño que hai que ir hacia lá para cumplir os desexos de máis da mitade, que eu estou encantado, que máis da mitade da delegación de Euskal Herria, dos países cataláns, pois teñen unha idade que pola nosa parte pois intentaremos no futuro tamén de estar á altura, non? E creo que é importante, non? Cando nace, vémonos en Poblet, eu leo con frecuencia, cando teño que mirar eses territorios, ia dicir, da alma e do idioma, ver o manifesto de Poblet que actual está, non? Porque mesmo nestes días non aparecerá no manifesto final, pero porque, bueno, a complexidade das tres asociacións significa que participan de tres realidades históricas e mesmo de tres ritmos históricos de construir o presente, non? Quizás tamén esa é a riqueza, non? Son poetas ou escritores, son escritores e escritoras galegos, vascos e catalás, aqueles que escreven en euskera, en catalán e en galego. Quero dicir isto porque a complexidade que implica o intrusismo de querer achegarse aos territorios da escrita literaria e aos posibles orzamentos que poden debir de aí, pois está a facer que nazan colectivos que se arrogan representatividade de escritores e escritoras cando na realidade galegos, quero dicer, cando na realidade son escritores. En español, en primeiro lugar, e en segundo lugar, son asociacións de autoeditores en español que organizan espectáculos, ás veces un pouco deplorables en grandes superficies económicas ou últimamente pois xa están modelando ou moderando a súa imaxen e achegándose coa excusa de que hai galegos, tamén algún galego nesa estructura, pois concellos con boa vontade pois poden poñer en escena o que para min últimamente xa non miro, pero no comezo era un pouco a imaxen dun escritor que sobre todo está no mundo para asinar exemplares en plan espectáculo público, espectáculo, non? É un tema que, pola parte que nos ven tocando a asociación, teremos que facer pronto algún pronunciamento público e empezar a situar a xente un pouco no seu lugar, non? Pola parte dos países cataláns, son 3 países de 3 comunidades, o sea, 3 países dunha soa nación que están en 3 comunidades en un estado que non é o Estado español, non? 3 comunidades e 2 estados, e no caso de Euskal Herria, País Vasco, Nafarroa e Euskadi Norte, non sei se o digo así, que son do Estado francés. En algún galeusca tense dado en o de que fixéramos en Mariñán, de que algún dos escritores que viña de Euskadi Norte sabía francés, pero non sabía español, que resultaba así un pouco extraño a xente que
viña ás nosas reunións. Entón, dentro diso, tamén dicía no Manifesto de Poblet que era importante a conciencia social para que o proxecto literario, o sistema literario avanzara, era importante, de alguma maneira, a adhesión social ao que significaba o idioma, a literatura, que cada vez fose máis grande, e mesmo, non sei, lembro agora a palabra exacta, pero de alguma maneira que tamén as forzas políticas que traballaban ou que tiñan que dar alternativas dentro do ámbito social e xeográfico dese idioma, pois era importante que tiveran unha adhesión ao idioma, non que se deran os casos de que un goberno vota en contra do propio idioma da propia nación. Entón, nese sentido, esa situación de clarificación ao longo do tempo foise, e dos galeuscas, foise consolidando. Houbo unha primeira parte, os 10 primeiros anos, facendo así un esquema, onde tiñan moitísimo peso, podedes ver nas comunicacións, tiña moitísimo peso o tema político, político-lingüístico, político-literario, e según foi avanzando o tempo, entráronse xa directamente en temas literarios que tiñan que ver con as realidades que todos estábamos de acordo na organización, pero que eran realidades. Lembro agora, por exemplo, o de Castelló, que foi sobre a mestizaxe no idioma, que lembro que foi, un donde o temos sacado fotos e tal, onde estivo a querida Luisa Villalta, a poeta e compañeira de Consello Directivo de AELGA. Chegábamos por ver un pouco as disparidades, e lembro que nese mestizaxe, pola parte sobre todo dos países cataláns, era algo como que se veía con certa necesidade de quen vai ao país se integre, faga mestizaxe coa lingua do lugar. En cambio, para nós, naquel momento, tomámoslo como algo que nos ven a deturpar o idioma que naquela altura, hai 41 anos, pois faláramos naquel momento de poder ser falado, entendido alrededor do 80%, 90% da población do propio país, imaginade. Entón, foise avanzando en temas, foise profundizando en temas como era a traducción, o que significaba a traducción, a necesidade das traducións literarias entre os distintos países. Procurouse ao longo do tempo manter o tema da traducción na medida en que vayamos podendo tamén que apareza nas comunicacións, nese sentido, e temos un pouco feito tamén de todo en función tamén, do orzamento que tiñamos, desde poder estar en sitios onde estábamos nós todo o tempo un pouco reflexionando e falando, e onde efectivamente nacían amizades de coñecementos que implicaban logo libros futuros, traducións futuras e unha comunicación efectiva. Naquela altura, eu creo que era moi importante a mensaxe que dábamos, de alguma maneira, xa o comentou a compañeira de Euskal Herria, que era non estamos sós. Era unha mensaxe cara adentro, cara ao propio país, e era unha mensaxe cara aos demais. Naquela altura, aí hai unha diferencia total, todo o que significaba os colectivos organizados que había en español, era unha esquerda democrática que aceptaba
totalmente asistencia de outros idiomas, mesmo os veía como unha riqueza participar dese proxecto, pero co paso do tempo pois cristalizou en colectivos, en asociacións actuais que no grandísimo esforzo de querer confluir en algún tipo de plataforma ou federación a nivel Estado, pois pode refrendar Sebastián, que partilla comigo a pertenza, e eu comprendo que os compañeiros de Euskal Herria e compañeiras pois abandonaran aquel conato de... É dicir, non pudemos facer unha federación, porque mesmo as linguaxes, é dicir, non era admitida a palabra Estado español. Entón, claro, a estas alturas da película, pois tamén o feito de España e España, pois a verdad que nos ouvidos pois nos sonaba así xa un pouco. E ao final quedou nunha conferencia, nada con estructura legal, porque, bueno, dos 30 asociados, dos 30 adherentes a esa asociación, pois hasta hubo intentos de que nos incorporáramos así é dicir, xente dicir, Dios mío, en que burbulla histórica vivo aquí o personal, non? En cambio, sí estamos integrados con que hai unha representación que neste momento ostenta o compañeiro Sebastián na Asociación Europea de Asociacións de Escritores, donde hai moitísimas, son 50, pero hai moitísimas que son literaturas e idiomas sin Estado, no que se convive e se traballa como corresponde cara ao futuro, en proxectos. Quero dicir con isto de que tamén é certo que moitas veces nas estructuras dos colectivos, das asociacións, etc., pois coincide que hai determinado tipo de directivas e tal, pero a realidade é que aquelas outras directivas coas que te sentías ben e partillabas, e mesmo moitos deles sabían algún dos idiomas, pois pasamos a realidades máis hostiles, non? Entón, falando así un pouco do paso do tempo, non? Logo, posteriormente, a realidade tamén era moi importante que nuns lugares máis que outros, donde a realidade política interna era máis ou menos complexa, pois o que decíamos nos galeuscas tiña moita importancia na prensa nacional dos nosos países, en función das alternativas que se daban si eran postulados políticos de como resolver determinados temas, non? Entón, co paso do tempo, que non vexo, co paso do tempo foi mudando, foi tendo moitísimo contido literario, e pódese ver nas nosas web que constituímonos en federación, e algo aconteceu nas mentes nosas que a partir daquel momento tamén as realidades políticas, como digo, en cada país son ritmos históricos distintos, pois levou a que se deixaran de organizar os galeuscas, e quizáis é un proceso que teremos que algún día analizar un pouco, porque todos son froito de realidades políticas e de adhesión a proxectos, pois, bueno, que en función do peso que se pensaba que podía ter o que nos facíamos, ou si era necesario afortalarnos entre nós na relación co Estado español en función das problemáticas. Nós agora estamos integrados en asociacións europeas, pero a necesidade
europea, digamos que non era maior, creo, que o que era a necesidade de relacionarnos entre nós no Estado, mesmo frente a un Estado que cada vez apretaba máis en negarnos en territorios literarios que tiñan algo de disolventes, non? É dicir, as posturas de represión moitas veces pasan a ser máis invisíveis, pero máis eficaces, e iso levou a que nunca deixamos de comunicarnos, e nos, pois, os escritores galegos universais, pois, polo menos, dos que temos, facendo memoria, pode haber 4 catalás, dos países catalás e 3, 4 de Euskal Herria, non? A última non puido vir, bueno, sí, a última puido vir que foi María Xunlanda, non foi na época da COVID, que non puido vir, pero logo tivemos aí 2 anos, o ano pasado foi unha poeta palestina, se me acaba de ir o nome del, que está moi traducido ao galego e publicado en Calandraca, que estivo exiliado Sarria Noendía, por favor. Estivo exiliado 35 anos, ou así digo, porque Darwich estivo 30 anos sin poder ver a súa nai, el estivo 35 anos e non puido asistir á morte do seu pai, non recordaba ese dato. Quero dicir que sempre estivemos en comunicación, pero a necesidade, volvimos o ano pasado a vernos, a organizarnos, estamos este ano e seguiremos, penso que cada vez con máis forza. Bos días, egunon, bon dia. Jo faré la meva intervenció en català, porque eu son traductor do galego ao catalán, mas non domino a lingua como gustaríame. En primer lloc, m'agradaria agrair a Elga la generositat i la cura, l'estima que ha posat en aquest programa i en aquesta invitació a l'Encontro Galeusca 2025 i agrair-te a tu, Goizalde, la meravellosa intervenció que has fet. Ha estat emocionant, també les intervencions en català. I m'agradaria, abans d'aportar la nostra visió sobre l'espai Galeusca i quin pot ser el seu present i també el futur de la nostra federació i del nostre espai de cooperació, m'agradaria fer dues aportacions o dues petites respostes al teu discurs, més enllà de que m'ha fascinat la idea de les soledats compartides, de les individualitats interconnectades i la invisibilitat espectacular que té alguna cosa de gir queer, d'una cosa que suposadament és negativa o que fa vergonya, però que pot ser també un orgull, no? És a dir, agafar allò que ens marca per fer-ne un aspecte identitari positiu i que ens pot ajudar a avançar. Quan ets invisible pots caminar més ràpid perquè no veuen cap on vas, no? Llavors m'agradaria fer dos apunts molt breus. El primer, només estem disposats a acceptar l'etiqueta d'idioma cooficial pel català quan l'espanyol també sigui considerat cooficial, perquè és el que és. És a dir, l'espanyol, als territoris on hi ha més d'una llengua reconeguda com a oficial, és cooficial. I això sembla que només en tenim consciència els minoritzats. I per tant, si fem servir el terme de la cooficialitat, CAO, crec que també ens hem de permetre de capgirar, de crear un nou marc i recordar que en aquest sentit l'espanyol també és una llengua cooficial. I d'altra banda, m'agradaria invocar dos autors, una autora patrimonial i un autor que és contemporani, que és Jaume Cabré. Jaume Cabré va tenir un gran boom en traduccions a partir de l'any 2007, en què la literatura catalana va ser convidada a la Fira del Llibre de Frankfurt i va ser molt traduït a l'alemany, i en moltes entrevistes ell explicava, després d'aquest èxit internacional,
que l'únic lloc on li han preguntat per què escriu en català, per què escriu en una llengua minoritzada, és a Espanya. És a dir, a Europa veuen amb absoluta normalitat que una persona escrigui en la seva primera llengua o en la llengua que hagi decidit, perquè no necessàriament ha de ser la primera llengua, però en qualsevol llengua, no necessàriament pensant en el nombre de parlants, en l'impacte immediat que pot tenir en la llengua original, etc. I finalment, perquè era estupenda i meravellosa, citar Montserrat Roig en una resposta fantàstica que va donar quan li van preguntar per què escrivia en català. I crec que és aplicable, diria, als tres contextos lingüístics i culturals de les nostres tres literatures. Ella va dir, escric en català perquè és la meva llengua, perquè és una llengua literària, és a dir, és una llengua que té tradició, que té una història, que té un precedent, hi ha altres veus que m'han precedit, perquè hi eren, nosaltres som, és el que deies tu, Isalde, i perquè em dóna la gana. És a dir, també com a gest de revolta, de resistència, i no només de resistència, que de vegades pot tenir una actitud reactiva, sinó també proactiva, perquè projecto la meva identitat, el meu discurs, les meves idees, el meu futur en la meva llengua, perquè vull. Dit això, i més sobre el nostre espai Galeusca, m'agradaria celebrar el fet que aquest encontre a Santiago significa la continuïtat. Estem molt orgullosos de que l'any passat es pogués recuperar l'activitat pública de Galeusca després de 10 anys de cooperació interna, perquè realment ens havíem reunit, havíem treballat conjuntament, però no s'havien celebrat activitats públiques i l'any passat, feliçment, a Palma vàrem recuperar aquesta tradició i aquesta conversa pública. Però clar, una recuperació és un punt en un mapa, una segona edició d'aquesta nova etapa ja és una línia, ja implica traçar continuïtats i traçar una estabilitat que esperam que pugui allargar-se en el temps. I celebrar també aquest encontre implica una normalitat, implica un reconeixement mutu entre les tres literatures, entre les tres llengües, les tres nacions, els tres espais culturals, i a mi un aspecte que em sembla molt enriquidor és el de l'aportació de noves perspectives, de recordar i recordar-nos també a nosaltres mateixes com a literatures que no tot comença i s'acaba en l'àmbit i en el marc estatal. Som literatures que travessen fronteres, travessen ratlles, travessen límits autonòmics, estatals, administratius i feliçment som organismes vius. Som organismes que viuen més enllà de les lleis, condicionats per les lleis, per sort o per desgràcia, i vivim més enllà dels mapes, així com han estat definits. De fet, es celebra aquella afirmació d'Umberto Eco que va dir que la llengua d'Europa és la traducció. Per tant, nosaltres avui aquí el que estem fent és parlar en europeu, amb tot allò bo i dolent que significa avui parlar d'Europa, perquè no sé si és un motiu d'orgull en els dies i els temps que corren. Per tant, en aquest moment de canvi global, de multilingüisme en l'àmbit mundial, crec que Galeusca pot ser una oportunitat per homenatjar la tasca de totes aquelles persones que ens han precedit des dels anys 80, en aquesta primera etapa d'encontres Galeusca, per conèixer-nos, per veure'ns, per posar-nos cares, per llegir-nos, per traduir-nos i també per fer xarxa, per posar en marxa projectes comuns d'intercanvi, residències, per unificar esforços i veure els programes, les activitats, els cicles que ja es fan i que posen en diàleg les nostres literatures, però donar-los a conèixer d'una manera unificada i, per tant, potenciar-los encara més. I crec que també la nostra unió, el nostre espai comú, la nostra conversa, pot ser important a l'hora de fer pressió conjunta en tres àmbits, amb els respectius àmbits nacionals, és a dir, que si ens podem ajudar entre nosaltres a cada àmbit nacional, ho hem de fer, crec que és un missatge potent,
En l'àmbit estatal, sobretot en el que tenim en comú els tres, que és l'àmbit espanyol, però no només, i també, i de cada vegada més, perquè crec que de cada vegada és més estratègic, en l'àmbit comunitari, en l'àmbit de la Unió Europea, que de cada vegada més és la que condiciona les polítiques que ens afecten en el dia a dia, que sembla que sigui un àmbit llunyà, però que ens afecta, per exemple, en contextos com la intel·ligència artificial. No serà una llei espanyola la que la reguli de dalt a baix, sinó que és sobretot la directiva que es va aprovar l'any passat al Parlament Europeu i això en tants altres àmbits. Per tant, crec que tenim l'orgull de ser tres literatures que venen d'una tradició fantàstica que em donarà. Tenim el gust de trobar-nos en el present i tenim també la responsabilitat de projectar-nos en el futur. Ben, agora trátase un pouco de abrir este coloquio ás vosas intervencións. Por tanto, podedes pedir a palabra. Tamén as persoas que están na mesa, claro. Había, porque estaba pensando eu, hai xente que tomou notas aquí. Eu tomo no teléfono, Eu tomo notas no teléfono, escribo aquí, porque logo moito máis... Veña, Xavier Queipo. Bos días a todos. Eu penso a nivel individual, me gustaría sacar daqui un compromiso táctico, inmediato. Todos aqueles de nós, entre os que me incluyo, que temos acceso a algún medio de comunicación, é dicir, que publicamos artigos de reflexión ou de oportunidade, pero ou ben de xeito semanal, mensal, etc. O próximo podería ser sobre a Galeusca, pero había que facelo dun xeito en que non foran todos a mesma semana, sino de que fóramos, facer unha especie de entre nós, por exemplo, os galegos, os vascos, os cataláns, facer unha especie de táctica de cada mes vai haber un artigo sobre Galeusca, pum, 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 o que ten que ver con aquilo de aceptación social. É dicir, hai que informar permanentemente, non puntualmente, a sociedade de que isto existe. Vos parece un delirio por non ter tomado café esta mañán ou algún estaría de acordo con ese plantexamento? Podería ser, que decir, eu dime por aludida, non sei por qué. Bueno, eu doume por aludido porque eu teño acceso, digamos, a tres, é dicir, a Praza Pública, de vez en cando escribo, ao Nós, e de vez en cando tamén escribo, bueno, escribo todos os meses en Luces. Son en ámbitos distintos, públicos obxectivos distintos, e entón van a ser, tratarei de, en setembro xa non pode ser, en outubro, en novembro e en decembro, sacar en cada un dos medios un artigo sobre Galeusca. A ver, eu considero que sí, que decir que de alguna maneira nós temos a responsabilidade de visibilizarnos, non? E si entendemos que esta é unha necesidade e unha oportunidade, pois trasladala. Porque se nos non falamos disto, desaparece, vai quedar invisível. É verdad, como decía Sebastián, que como non nos ven, igual podemos correr máis, pero, bueno, neste caso queremos que nos vexan, non? E algo que decir que non ten límite temporal, por suposto, non? É dicir, a ver, 40 anos de Poblet, pero temos que volver a lembrar, porque claro, é dicir, sí, a historia non se para, non se para e ademais atrévese a volver atrás. E entón, se a historia se atreve a volver atrás, pois daquela nós tamén volveremos atrás para recuperar aqueles argumentos ou aquelas posicións que entendíamos que tiñan que estar xa sobradamente superadas, non?
pero realmente sí que, a día de hoxe, pois é moi necesario volver a deixar constancia e volver a explicar que significa ser escritora galega e que significa escribir nunha lingua que non é a túa. Vémolo tan claro cando falamos de Bertolt Brecht e de outros autores que non están dentro do Estado español nesta confrontación permanente entre lingua dominante e lingua minorizada, que, bueno, pois tamén o temos que trasladar ao noso ámbito, porque a situación realmente, e Cesario dedicoulle tempo, porque, bueno, non sei cal é a realidade que tedes nos outros territorios, pero, aínda que eu algo percibín nalgún encontro que acudín en Asturias, e vin, bueno, pero aquí, claro, visto desde dentro, pois sí, e as fronteiras se van desdibuxando, quer decir, que chega un momento no que, por exemplo, alguén te convida a formar parte dun xurado de un premio que se convoca en galego e en español, e cando ti lle dis, mira, eu teño un principio persoal e é que non participo en convocatorias bilingües. E non o entenden. Non te entenden. Alguén que, teóricamente, está do teu lado e que é escritor galego. Entón, bueno, eu estou de acordo coa túa proposta e xa lancei o meu rollo. Sí, eu quería dicir que, xa que, bueno, de vez en cando, así, non todo facer memoria, pero é importante, donde realmente tiñan incidencia os galeuscas que se celebraban fora do territorio nacional era en Euskal Herria. É dicir, os debates políticos que había dentro da nación levábanse ao galeusca. E había fixación de posturas políticas. Claro, ted en conta que tiñamos asistindo a Isabel Clara Simó, o Bachillardegui, naqueles, digo, nos máis primeiros, non? Entonces, era moi importante cualitativamente porque o que comenta Xavier, efectivamente, que tamén o escritor é líder de opinión, de alguma maneira, no seu propio país, non? Con máis ou menos adhesión a ese tema, pero si nos damos visibilidade social, que é necesaria, importante, é moi importante, para min sempre, para nós, foi unha das funcións da asociación é darlle ao escritor, a escritora, visibilidade social. É moi importante, moi importante. A mi m'agradaria, Xavier, gràcies per la proposta, respondre a la teva idea, amb dues idees. Una és un precedent que hi ha en aquest sentit, que s'ha fet els últims anys, sé que ho han fet VilaWeb, als Països Catalans, Berria, Euskal Herria i Nos, a Galícia, que es deia Un estiu a Galeusca, un veran en Galeusca. I eren textos, crec que eren textos de ficció, que se traduïen a les 3 llengües i que circulaven durant un estiu. Llavors em plantejo, i plantejo obertament, tenint aquesta idea cap als mitjans de comunicació, si tindria sentit que la federació intentés activar algun tipus de conveni amb mitjans autocentrats que poguessin formar part d'aquesta dinàmica, perquè crec que seria molt positiu i seria sumar esforços. És a dir, nosaltres som sindicats, nosaltres som associacions culturals, som gestors culturals, però no necessàriament som entitats dedicades a la difusió a mitjans i, per tant, tenir aquesta complicitat crec que seria molt interessant. I voldria plantejar un dubte en aquesta proposta i és que crec que en una fase inicial és interessant que parlem de Galeusca, és a dir, que es facin articles sobre la importància, la necessitat de Galeusca, però crec que és una primera etapa que seria molt positiu que la superéssim molt ràpid i que el que féssim és animar-nos a parlar de les 3 literatures. És a dir, que Galeusca no tapi la crítica literària feta en català sobre literatura escrita en euskera i escrita en gallec. És a dir, que
És evident que hem de revitalitzar i tornar a donar visibilitat a l'espai Galeusca, però recordar que el que volem és difondre les nostres literatures i crear aquest espai. Crec que tot és compatible, però també volia fer aquest apunt perquè a vegades en molts de projectes passa que ens centrem en l'estructura i l'objectiu final també és important. Bueno, es una pequeña anécdota, pero me ha hecho bastante gracia porque yo escribo todos los días en Berria, todos los días, y hoy he publicado un artículo sobre Galeusca diciendo lo importante que es leernos las unas a las otras y dar importancia a nuestras literaturas, por lo que ya hemos empezado y podéis seguir en cualquier momento. Bueno, yo creo que escribir ya en una lengua no hegemónica es un acto político claro y bueno, no sé, creo que todas las personas que escribimos una lengua no hegemónica somos muy conscientes de en qué lengua estamos escribiendo y por qué lo estamos haciendo. Y luego, en cuanto a que se visualice todo esto que hacemos, yo creo que sería interesante que se hable de Galeusca, sí, pero sobre todo que se hable de lo que se hace en Galeusca y que durante todo el año haya en un momento dado, incluso que no se haya que mencionar Galeusca, la palabra Galeusca, porque ya esté tan naturalizado e interiorizado que todo eso está dentro de las actividades o del ejercicio de estas tres asociaciones o de estas tres lenguas que tienen conjuntamente, que se asuma directamente y naturalmente, ¿no? Me parece que sería muy interesante. Cando estuve en unha residencia do País Vasco, en Don Ivane, pois cada semana saía en nós unha columna. Sacai 4 columnas consecutivas que falaban da residencia, de onde estaba, da zona, etc. Entón, pero ahora quería introducir outro tema. Isto que é o das relacións exteriores. Isto, tanto, non sei se os compañeros de Euskadi están, mas sei que os cataláns e máis nós estamos na Asociación Europea de Escritores, que, bueno, un pouco, que falarades un pouco da importancia que pode ter isto. Eu, que traballei nas institucións europeas cando era máis novo, isto, pois, sí, porque sigo sendo novo, pero era máis novo. Eu penso que esa especie de lobby que se establece no Parlamento Europeo para revisar os textos e tratar de influir é sumamente importante e é necesario que exista, eu creo que xa existe entre vos os dous, unha coordinación de posturas e tal, pero un pouco que nos expliquedes un pouco, porque a mellor nin todos estamos informados, eu sí, porque me informa Cesario, pero a mellor nin todos estamos informados da existencia desa asociación, da importancia que ten estar aí para influir na legislación dunha superestructura que está por enriba do Estado español. Leo o noso vogal de relacións exteriores e o sea que... Sí, se sent. Vale. Aquesta Federació Europea d'Associacions d'Escriptors és l'European Writers Council i les tres entitats en formen part. Vull dir que és important que siguem allà i, de fet, des del passat mes de maig jo mateix form part de la Junta Directiva. Formalment no represento cap associació, és a dir, ni en llengua catalana, ni en llengua gallega, ni en llengua basca, però sí que és veritat que la meva candidatura va venir de les tres entitats i d'una, crec que és potent, simbòlicament parlant, que la candidatura vingués de Galeusca, precisament. I és un espai estratègic, per tot allò que es pot aconseguir. És l'única federació que representa exclusivament escriptors i escriptores d'Europa. N'hi ha una altra que representa l'àmbit de la traducció, el CEATL, el Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris,
i per tant és l'única que té aquesta perspectiva autoral, aquesta sensibilitat en l'àmbit comunitari. Com us dic, jo hi soc des del mes de maig, però em consta que sempre hi ha hagut membres de literatures escrites en llengües no hegemòniques a la Junta Directiva i fa anys que estan treballant des d'aquesta perspectiva. Per exemple, European Writers Council l'any 2022 va sortir formalment de la convocatòria del Premi de Literatura de la Unió Europea, que de fet aquell any va guanyar Irene Solà, que ha estat traduïda a les dues llengües i a moltes altres, ha estat un èxit meravellós, perquè es va fer un canvi en les bases d'aquest premi, segons el qual cada estat podia proposar només una obra. I era evident que en els estats en què hi ha més d'una llengua serien les llengües dominants les que proposarien la seva candidatura. Llavors, davant aquest canvi de bases, l'European Writers Council va abandonar la convocatòria d'aquest premi. Primer va intentar que això no passés, però quan es va veure que no se podia, va deixar de legitimar aquest discurs i aquesta dinàmica minoritzadora. L'actual presidenta de l'European Writers Council, Grażyna Plebanek, és polonesa. I el primer que va dir al seu discurs no diré d'investidura, crec que seria una mica grandiloqüent, el seu primer discurs com a presidenta aquest mes de maig és que estava molt interessada en treballar en projectes d'intercanvi cultural i especialment en fomentar l'intercanvi entre literatures escrites en llengua no hegemònica. I crec que la seva presència, juntament amb literatures no minoritzades però sí no hegemòniques, com l'eslovena, com la danesa, és a dir, literatures que tenen un estat però que tenen un nombre de parlants semblant a les nostres llengües, crec que poden ajudar molt en aquest sentit. I per tant, hi ha molt de camí per córrer en aquest àmbit i la sensibilitat per l'humanisme, per la diversitat lingüística, hi és a l'European Writers Council. Per tant, crec que és un bon moment per proposar projectes d'intercanvi, és un bon moment per protegir les nostres llengües i literatures. Per exemple, una cosa que va passar el mes d'agost, perquè a Europa el mes d'agost no fa vacances, jo ho vaig intentar però a Europa no, és que també vam deixar de participar en un projecte de la UNESCO que era contradictori perquè demanaven a cada associació que proposessin llibres que parlessin sobre drets humans i després, entre els llibres més votats, se'n triarien 50 de tota Europa i vam dir, ostres, és que no podem proposar llibres en català, en basc o en gallec o en altres llengües d'Europa no hegemòniques perquè és evident que si no han estat traduïts aquests llibres no acabaran en una selecció oficial i per tant una selecció, una bibliografia que té per objectiu promoure els drets humans està destrossant per sistema els drets lingüístics i culturals de la meitat d'Europa. Per tant, vam protestar i vam dir això així no funciona. I per tant, estem pendents, estem sempre a sobre d'aquests projectes intentant que hi hagi aquesta sensibilitat. A vegades amb èxit, a vegades no, però l'observació i l'advocacia per als nostres drets hi és. Por acabar, por redondear un pouco porque falei antes de dicer a Asociación de Editores, a Federación de Librarías da Galiza e a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega estamos formalmente na Mesa do Libro, pero marchamos da Mesa do Libro porque, bueno, era estar ali de estatuas de pedra, entón non se reúne. Cando se reunía as propostas nosas nin costaban en acta, entón decidimos marchar en sentido. Entón a min preocúpame, por iso falei antes do nacemento de novas supostas asociacións, porque xa me enterei de que teñen, se están a dar papéis legais no sentido de que cando reúnen fan conferencias e tal, danlle puntos para os temas de profesorado, etc. Entón, eso xa me fixo saltar un poquinho as alarmas, porque no fondo se pode convertir
asociación durminte para cando corresponda ao goberno de turno que a asociación nosa nos acaba de negar a posibilidade de estar na comisión do Parlamento que vai a tratar do himno galego, da letra da corrección da letra do libro do himno galego, feita por un poeta. Isto é unha exclusiva, Cesario. Perdón? Isto é unha exclusiva. No, díxome Mercedes, a nosa ex-secretaria xeral, e parlamentaria do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego, propuxo que nesa comisión pudera estar a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, e creo que tamén propuxo que estuvera a mesa pola normalización e tal, e se nos negou como entidades exactamente non, é dicir, entidades, bueno, que se moven no ámbito nacionalista. Entonces, pues eso nos descalifica para poder participar na corrección da letra do hino. E quero dicer que o feito de que saia ahora alguén e que se asuman representatividades pode cumplir funcións perversas políticamente en relación a quen nos nega a nosa existencia. Entón, por eso a citei, non por outra. Minoritaria en este punto, pero decir, eu nunca me levantaría de ninguna mesa de negociación, pero xamais, porque é o primeiro punto para que te descalifiquen e te continúen illando máis e máis e máis. Hai circunstancias, o viviches a mellor pois moi violentamente, digamos, ese feito de que non recolleran as nosas propostas, pero a propia existencia da mesa e a propia participación na mesa te permite permanentemente un punto de rebeldía, de decir, no, pois eu non estou de acordo, e eu non estou de acordo, a mellor me equivoco, pero eu digo, eu estou falando de todos os foros onde eu estuve representando a Unión Europea e estábamos en minoría e non nos querían deixar entrar, e cando nos deixaron entrar te sentas e falas, e todo o mundo, todos os estados, por exemplo, insulares do Pacífico, porque nos éramos imperialistas, non sei que, tal, pero había que estar e decir o que pensabas e aportar o que podías aportar. Nos sabes que eu non son así de tirar a toalla así facilmente, pero o exemplo, por exemplo, os propios editores, non? Que se lles negara a posibilidade de ter stands e que só se lles levara as feiras baixo o stand da Xunta. O problema non era só eso, sino que a Xunta sempre contrataba unha empresa que unha veces estaba na Feira do Libro de Frankfurt e outras estaba na Feira do Libro, na Feira do Viño de Chantada. Quero dicir que era unha empresa que non tiña nada que ver con o mueble de Silleda. Quero dicer que para que os editores, que un tema empresas e un tema económico fora tal a agresión, e hoxe poden andar nas feiras porque teñen economía frágil, porque o gremio de editores de España os acolle e os leva para ter ali unha serie de libros. Saíron unhas subvencións de 2 ou 3 millóns de euros para as feiras e ao final foron para o stand, non foron para os editores, foron para o stand que iba a andar por los... Agora xa creo que nin van, que decir, xa a desidia chega esa... E con nós, claro, a Xunta confunde unha cousa, o goberno galego unha cousa. Nós, cando dicimos de que ten que estar a Asociación de Escritores, non é a directiva, nin é que vaya eu, é que vayan escritores en representación dos galegos, dos tal. Entón,
O tema das feiras, o tema internacionais e tal, nos, por exemplo, queremos que vayan representados xéneros que non son bestsellers, que pode ir un autor de teatro, que pode ir un poeta, alguén que se dedique á literatura de tradición oral, pero eles teñente con eso de que é consultivo, ao final que non te metan nin nas actas, ti chega un momento que de determinadas decisións non queres ser testemunha silenciosa. Perdón. Sí, só unha cousiña. Quen nos goberna destas institucións, o partido que nos goberna non precisa de ningunha excusa para excluirnos. Quero decir que é o seu modus operandi, non? Pediches a palabra. Bo día, eu falo dende fora da asociación porque son a abogada da ELGA. Logo teremos ocasión de falar, bueno, a asesora xurídica en materia de propiedade intelectual, non a abogada, desculpade. Simplemente quería apuntar que quizáis non teña unha excusa ética o actual goberno da Xunta para excluir a asociación da participación, das actas ou da revisión da letra do himno galego, pero ten que poñer unha excusa administrativa legal, que non a ten. Entón eu conmínovos a que comigo ou con quen sexa este tipo de decisións se respondan como se teñen que responder, que é fundamentando procedemento administrativo e con razón legal e impugnando os acordos, a formación de comisións e dar batalla legal, porque o que están a facer é negar un dereito fundamental e unha liberdade pública, que é a de expresarnos e a de participar na toma de decisións dos poderes públicos, artigo 9.3 da Constitución Española. Entón, se non están a traballar ben, nós temos que traballar o doble. Ben, van ser as 12:30, en 15 minutos comeza a seguinte mesa, entón podemos parar aquí para erguernos, estirar as pernas. Hai augas aquí, vale? Os baños están saindo, o baño, saindo por aquela porta, pois iso. Ás 12:45, a 1:45, comezamos coa seguinte mesa, diálogo sobre a inteligencia artificial, desde a perspectiva das linguas e literaturas minorizadas.
o centro específico para menores migrantes que se ia abrir na Galiza no municipio de Monforte pola Asociación
Bueno, bo día de novo. Imos continuar. Eu pensei que era demasiado descarada por dicirvos que soamente podíades estirar as pernas, beber auga, ir ao baño, e expresamente non dixen nada de ir tomar café, porque, en fin, pois nos vamos comezar, que xa levamos, non sei, 15 minutos de... Perdón? A min pareceme moi ben, pero eu son unha persoa que inda que escriba e esas cousas todas tan románticas, son cuadriculada. E as 12:45 son as 12:45 e xa non son as 12:45. Ben, imos aló. Penso eu que se algo nos preocupa ás creadoras hoxe é esta irrupción ruidosa da intelixencia artificial, sobre todo na escena da arte, non? Por un lado, porque se nutre de nós, da nosa obra, da nosa voz, do noso pensamento, do noso traballo, e non temos moi claro, non sabemos moi ben até onde pode chegar nin como. Polo outro lado, porque tememos que a creación de contidos de lectura, xerando produtos de baixa calidade artística, que incluso degraden a arte, ou resolvan ese debate que temos a respecto da profesionalización da actividade literaria, pois sustituíndonos por unha máquina, e xa está. Xa non hai que debater sobre si é lícito ou non é lícito, ou se debe ou non se debe pagar o que facemos as escritoras ou escritores, non? Aínda ficaría, por exemplo, tamén outro aspecto, non? Somos literaturas e linguas minorizadas. E cal é o papel das nosas linguas minorizadas nesta irrupción ruidosa? Que pasa con elas, non? Porque ese é outro aspecto a ter en conta. Bueno, pois un pouco para ver todos os ángulos deste poliedro, temos aquí a tres persoas que nos van a falar pois de distintos aspectos. Vou así presentando a cada unha delas, voulles dar a palabra. En principio, o que temos falado son intervencións do redor de 15 minutos para despois deixar pois unha media hora, máis ou menos, para coloquio, debate, intervencións, sí? Entón, vou nos presentar na mesma orden que van a intervir, que é da miña esquerda a máis a miña esquerda. Ah, que oportunidade de dicir isto. Comezo co mallorquino Sebastián Portel, que é o presidente da Asociación de Escritores en Lingua Catalana, e que integra a xunta, entendo que é a xunta directiva do European Writers Council, que é esa asociación de ámbito europeo da que falábamos antes, non? Portel é novelista, ensaísta, dramaturgo e traductor do galego para o catalán, ou antólogo. Entón, non podo citar todas as súas obras, citarei só El día que va a morir David Bowie, que lle reportou o premio Time Out Barcelona o creador do ano, Un torrent que era la mar, premio de teatro Ciutat de Badalona, ou Amors sense casa, primeira antoloxía de poesía LGBTQ catalá. A continuación intervirá Ania González Castiñeira, que é de Despacho, un despacho especializado pois no que ten a ver coa creación. Ela é licenciada en Dereito, máster en Abogacía, especialista en estudos museísticos e teoría crítica, e traballa como consultora institucional e de políticas públicas e como docente. Actualmente é a abogada da Academia Galega do Audiovisual, e tamén é a quen recorremos nós na Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega cada vez que nos preocupan os nosos dereitos de autor e outras cousas. Xa vistes ademais a intervención que tivo antes. E finalizará esta mesa a intervención de Rubén Cela, antes de que abramos un debate. Rubén Cela é o director da Oficina Técnica do Proxecto Nós, proxecto para incrementar a presenza do galego no panorama actual da inteligencia artificial. É o presidente da Fundación de Interese Galego Galiza Sempre,
que é promotora de estudos sobre pensamento e memoria histórica, é coordinador e colaborador da revista Terra e Tempo e foi, como xa dixo antes Cesario, director xeral de Xuventude no goberno bipartito, aquela excepción que tivemos entre os anos 2005 para goce das persoas con máis idade que puidemos vivilo entre o ano 2005 e 2009. Comezamos pois esta mesa e comeza Sebastián. Moltes gràcies, Marta. Agrair-te la presentació, no per autocitar-me, però sí per citar una traductora gegant que hi ha en gallec. M'agradaria dir que la meva primera novel·la, El dia que va morir David Bowie, va ser traduïda al gallec, O dia que morreu David Bowie, per Maria Alonso Seisdedos. M'agradaria homenatjar-la des d'aquí, perquè és un miracle, és una d'aquestes persones que fan una literatura gran també a través de la traducció. I agrair-vos també que m'hàgiu posat de primer ponent d'aquesta taula, perquè faré una cosa molt divulgativa, molt senzilla, per començar. Dir que tot això que explicaré m'agradaria no saber-ho, no conèixer-ho, però per desgràcia ho he hagut d'aprendre en aquests últims anys de lluita per la defensa dels autors en l'àmbit de la intel·ligència artificial. Ens trobam en una intersecció complicada perquè hi ha un xoc de drets en aquest àmbit. D'una banda hi ha els drets d'autor, que no tenim cap dubte com a entitats representants de l'àmbit de l'autoria, que han de ser respectats, han de ser promoguts, han de ser protegits, i alhora entren en conflicte o entren d'alguna manera amb una certa tensió amb els drets lingüístics i culturals. És a dir, els autors que escrivim en llengües minoritzades no volem que la nostra obra sigui directament expoliada, piratejada, robada per entrenar i alimentar sistemes d'intel·ligència artificial sense autorització ni remuneració, però tampoc ens podem permetre no tenir intel·ligències artificials en les nostres llengües i, per tant, continuar-les minoritzant. Per tant, el que faré avui és intentar fer equilibris entre un àmbit i un altre i explicar-vos una mica, sobretot, el posicionament que ha tingut els últims anys l'European Writers Council, perquè sí que és veritat que he començat a formar part formalment de la Junta Directiva aquest mes de maig, però des del 2022 he col·laborat en el seu grup de treball d'intel·ligència artificial i, per tant, he contribuït a elaborar documents que han servit per diverses negociacions. Més enllà d'aquesta perspectiva, com a literatures escrites en llengües minoritzades, m'agradaria fer també una reflexió de cara a aquesta taula rodona i a les converses que tinguem sobre intel·ligència artificial en la quotidianitat, que és una reflexió de no renunciar a la perspectiva humanista a l'hora de parlar d'intel·ligència artificial. És important recordar que la intel·ligència artificial no escriu, no crea, no tradueix, sinó que genera textos i genera traduccions. Per tant, allò que fa la intel·ligència artificial és un procés basat en un algoritme que es basa sobretot en la probabilitat i en aquelles informacions que li han arribat, però en cap cas escriu, crea o tradueix, sinó que genera. Per això se'n diu intel·ligència artificial generativa. I vist des d'una altra perspectiva, el que alimenta la intel·ligència artificial no es diuen dades, que és com ho anomenen les empreses tecnològiques, o no n'hauríem de dir dades, són obres, són textos, són novel·les, són poemes, són assajos, són obres subjectes a propietat intel·lectual. I això és molt important que ho tinguem en compte perquè l'àmbit de la propietat intel·lectual, que Nània ens explicarà amb molta més profunditat, és un àmbit força consolidat. A més, en l'àmbit internacional hi ha uns preceptes que són comuns a la majoria d'estats de la Unió Europea i de l'àmbit global i és el lloc des d'on podem protegir-nos i des d'on podem cuidar la creació per tal de garantir la sostenibilitat de la cultura escrita. Per tant, convidar-vos a mantenir d'alguna manera al marc mental la conversa en la perspectiva humanista. Per tant, jo crec que és impossible lluitar contra l'adveniment i la implementació de la intel·ligència artificial. Això
no és que no ho puguem impedir, és que ja ha passat, ja ha arribat i quedarà aquí per molt de temps, no sabem si per sempre, però per molt de temps, però crec que sí que tenim el deure i la responsabilitat de vetllar perquè aquesta implementació sigui escrupolosament respectuosa amb els drets de les autores i dels autors. I és des d'aquesta perspectiva que l'European Writers' Council i concretament l'actual vicepresidenta de la federació, Maia Ben-Simon, va proposar un precepte, un principi que és molt fàcil de recordar i representa molt bé allò que hem d'intentar sempre tenir en compte quan parlam d'intel·ligència artificial, i és el principi ART, A-R-T, que significa o prové dels conceptes d'autorització, remuneració i transparència. Una intel·ligència artificial respectuosa serà la que hagi demanat permís al seu autor, a l'autor de l'obra que l'alimenta o que l'ha entrenat, per fer-la servir. És a dir, el principi més bàsic de la propietat intel·lectual és que tenim uns drets de copyright, és a dir, uns drets econòmics, però també uns drets morals, el dret d'autoria, el dret de paternitat, el dret de transformació, de comunicació pública, i per fer-los servir, igual que un editor no pot agafar la nostra obra i publicar-la sense permís, una empresa tecnològica no pot copiar la nostra obra, perquè és necessari copiar-la per entrenar la intel·ligència artificial sense el nostre permís. La remuneració també és evident, és a dir, l'última directiva europea sobre drets d'autor, el mercat digital, defensa el concepte d'una remuneració adequada i proporcionada. Això d'adequada és molt discutible, perquè és difícil saber quan un pagament, una remuneració és la que pertoca, però la idea de la proporció ja ens dona pistes. És a dir, es pot basar en els beneficis que aquest ús reporti, es pot basar en la feina, en la dedicació que aquesta obra ha demanat per existir, etc. I finalment, la transparència. I això implica tant l'input com l'output, és a dir, que tot sistema d'intel·ligència artificial expliciti quines obres, quins continguts de propietat intel·lectual l'han alimentat i també que totes aquelles persones que fan servir sistemes d'intel·ligència artificial siguin transparents amb allò que han generat i que no diguin he escrit una novel·la amb intel·ligència artificial, sinó que he demanat a la intel·ligència artificial que generés una novel·la. És a dir, aquests conceptes són importants. Per tant, aquesta base de ART, autorització, remuneració i transparència. I molt breument, per acabar, resumir la tasca que ha fet l'European Writers' Council en l'àmbit de la intel·ligència artificial els últims anys. Ha format part de la negociació de la llei europea, de la directiva europea sobre intel·ligència artificial, publicada el mes de juny de l'any passat, la AI Act, que va ser clarament insuficient en l'àmbit de la protecció dels drets dels autors, perquè sobretot es basava en el blindatge dels drets essencials, de prohibir, per exemple, el reconeixement facial, biomètriques, etc. Vull dir, era molt genèrica, no es basava tant en els drets d'autor. Aquesta llei s'ha intentat complementar amb un codi voluntari de bones pràctiques que ha promocionat l'Oficina d'Intel·ligència Artificial de la Comissió Europea, l'European Writers' Council també hi ha participat, i els resultats no han estat els desitjables, perquè hi han participat Google, Meta i totes les empreses tecnològiques, i per tant han fet lobbying perquè aquest codi, que a més és voluntari, fos una mica desdibuixat. I finalment, l'últim gran punt, que és on encara tenim poder de decisió, és un informe que ha publicat el coordinador de la Comissió de Justícia del Parlament Europeu, Axel Voss, que és un diputat de la CDU alemanya, en què per fi ha reconegut dos aspectes molt importants. Un és que una excepció que es feia servir a la llei d'intel·ligència artificial de l'any passat, que és mineria de textos i dades, no és aplicable a la intel·ligència artificial, és a dir, s'ha de demanar permís igualment. I l'altre camí importantíssim que ha obert aquest informe d'Axel Voss és que hi ha d'haver una remuneració. No es concreta com s'ha de fer, no es concreta com s'ha d'anar a buscar el titular
de la propietat intel·lectual, però sí que reconeix que serà necessari remunerar aquests usos. El camí recorregut no ha estat fàcil, no ha donat els resultats que s'hauria volgut fins ara, però creiem que en la lletra petita, en l'aplicació concreta de cadascuna d'aquestes lleis i també en la transposició que es faci a nivell estatal, tenim oportunitats per intentar blindar, com a mínim, aquest àmbit. I sobretot, que el mal que ja s'ha fet, és a dir, l'ús indegut, no autoritzat de la nostra obra, sigui reconegut i compensat econòmicament. Ania. Ahora? Escoítaseme, non? Sí. Bueno, gracias, Sebastián, unha fantástica introducción. Eu, teño que adiantar que falar deste tema desde unha perspectiva técnica xurídica capaz de transmitirvos as claves interpretativas daquilo que vos condiciona e que vos afecta directamente na vosa práctica autoral e profesional é complexísimo, vale? É inabarcable e inasumible. Quero que vaya por diante. Entón, vou tratar de dar algunhas claves dende unha perspectiva técnica que me parece importantísima que forme parte do voso e do noso coñecemento, porque, a fin de contas, todas traballamos co código en todas as facetas deste tema, tanto no tecnolóxico, como no xurídico, como no literario. É dicir, a linguaxe é código, a intelixencia artificial non é máis que unha ferramenta feita de código para producir máis código, e a literatura é código. En principio, todos estes códigos son comuns, comunitarios, colectivos e de titularidade humana, ata o de agora, non? Todos estes conceptos de código, de linguaxe, de humanidade e de intelixencia están agora nun momento singular de transformación. O que estamos a decidir, e quero rematar a miña intervención cun tema fundamental que creo que ten conexión con este que estamos a tratar, que é o tema dos neurodereitos, estamos a redefinir que é o humano, non? Entón, non é unha tarefa sinxela, non é unha tarefa de agora, senón que ten unha ampla tradición e que a fin se resume nunha cuestión de automatización do noso contexto. Recomendo vos moito servirme de guía para esta difícil tarefa de estudiar o contido daquelo que temos que abordar desde a perspectiva xurídica, que é o que se chama o dereito sustantivo, non? Cando as abogadas traballamos cuestións de responsabilidade sanitaria, algo debemos saber da práctica médica e de farmacéutica dentro do posible, algo tamén temos que saber de desenvolvemento tecnolóxico para poder abordar estas cuestións e de creación artística, neste caso literaria, non? Para poder interpretar debidamente a mecánica de funcionamento das normas que nos afectan, as que xa existen e as que están por vir. Con isto quería dicir que a tarefa que temos por diante, dende a perspectiva xurídica e autoral, activista e técnica, entendo eu que é non perder a perspectiva dunha crítica da razón algorítmica. Para isto, o libro que non quero deixar de citar do creo que catedrático, o profesor da Universidade Daniel Innerarity, que tamén participe de algunha das comisións de inteligencia artificial, recoméndovolo porque é moi útil, non? E gústame recoller esa cita que di que xa o filósofo Hobbes, en canto que estatista, podemos consideralo como o avó da inteligencia artificial, porque xa estábamos a falar de gobernantes ou gobernanzas automatizadas en séculos moi precedentes ao noso, non? Neste sentido, quero recuperar a perspectiva que introducía Sebastián, que me parece fundamental, que é a cuestión, estamos a falar de computación e de automatización de tarefas dun grado de altísima complexidade, pero en ningún momento estamos falando de creación, nin de pensamento, nin de intelixencia humana, tal como a coñecemos. Para isto tamén está moi ben acudir ás novas construcións teóricas
sobre a intelixencia material, a intelixencia dos materiais, a intelixencia animal, a intelixencia vegetal, que non é comparable nin asumible á humana, pero que é propia e xera os seus propias redes de transmisión de información e coñecemento. Non? Por iso dicía que o que é humano e o que é intelixencia é un concepto que en sí está nun momento de fonda transformación. Pero, como dicía moi ben Sebastián, as ferramentas de intelixencia artificial analizan, bueno, con perdón da perspectiva teórico-xurídica, non son técnica, pero vamos, que tal e como están definidas legalmente, analizan datos para non só, pero principalmente, extraer correlacións, tendencias, decisións, que poden configurar a través da computación e da automatización de tarefas toma de decisións que non son conscientes sobre o que están a facer. Entón, as ferramentas de intelixencia artificial procesan, computan, automatizan, deciden, identifican, elaboran perfis, tendencias e demais. O que si poden facer é influir, e isto xa o fan, na nosa toma de decisión, na nosa privacidade mental, na nosa tendencia ideolóxica. E isto sí que é un ámbito que afecta directamente aos dereitos humanos. Por eso estáse a traballar na creación dun novo ámbito de dereito en conexión cos dereitos humanos que son os neurodereitos. O dereito fundamental e humano á privacidade mental. O dereito fundamental e humano á continuidade psicolóxica. Estamos a falar de... Entón, dentro deste ámbito dos dereitos humanos, sabedes que o máis alto grado de protección están os dereitos e liberdades fundamentales que se corresponden coa nosa Constitución estatal, entre os cales están a liberdade fundamental á creación artística. É un dereito e liberdade fundamental como seres humanos, é un dereito humano, o de acceso á cultura, o da libre creación, en especial a creación artística e a difusión e produción desas obras unha vez creadas. Os dereitos de autor sabedes que nacen total, plena e eficazmente no momento da creación. Non hai que registrar nada, non hai que, quero dicir, no momento da creación da obra é cando nace o dereito e así está protegido pola institución xurídica da propiedade intelectual dende hai séculos, que, como ben dicía Sebastián, é forte, é plena e efectiva, pero está nun momento de total tensión. Claro, dicías ti, estamos nun momento de tensión ou de conflito. O dereito non é outra cousa, A democracia non é outra cousa. É dicir, hai pouco falábamos, podíamos sacar fotos en prensa de menores sen ningún problema, que se facía hai 100 anos cos datos persoais, coa imaxe persoal, en fin, o dereito, ademais, ten a circunstancia e a característica de que vai sempre por detrás da realidade, non como o mercado, que vai por diante. Entón, xa na tensión democrática, no conflicto de dereito que dá lugar á propia escena do dereito, na violencia disruptiva que é necesaria para a creación e a conquista de dereitos, non olvidemos, a desobediencia civil é un dereito máis que sirve para facer que aquilo que cristaliza como institucionalizado teña capacidade de mudar e de avanzar, pois é algo fundamental, non? Entón, bueno, perdoade por a introducción máis teórica e máis tal, pero pareceme moi importante recuperar aquela frase da autora Marguerite Duras que dicía: é a realidade a que escribe, e hai moita xente moi célebre que nunca tivo escrito, entre eles Sartre, non? Eso dicía Marguerite Duras, nos dicímolo hoxe da intelixencia artificial, todavía non escribe, aínda que poda competir con Sartre. Ben, vou vos explicar claves, vale? Perdoade se vou un pouco seguidiña, calquera dúbida despois a retomamos, vale? Eu quería simplemente clarificarvos un pouquiño o panorama. Sabedes que como autoras e como autores tedes os dereitos morais que son inalienables e intransferibles, que son aqueles que ti mencionabas, de integridade, de acreditación, etc. Pero tamén tedes unha esfera patrimonial. A autora e o autor é unha traballadora ou un traballador no momento en que está a desenvolver unha obra. Hai un traballo. Está clasificado no noso Estado como unha actividade que produce beneficios económicos de tipo rendemento do traballo, a non ser
que por encarga e na prestación de servicios nunha actividade económica produzamos textos como unha ferramenta de inteligencia artificial pois para alimentar, que xa se ten feito, se fai, manuais de instruccións, outro tipo de cousas que sería unha prestación de servicios económica. Pero vamos, que é un rendemento do traballo é traballo. Por que nacen os dereitos de autor? Única e exclusivamente para garantir que a autora ou o autor participa na cadea de valor da futura ou posible explotación económica da súa obra. É dicir, tedes un activo patrimonial, ademais dun activo cultural ou, digamos, un ben xurídico autoral, tedes un ben patrimonial, non? Unha clase concreta de propiedade. Ben, eses dereitos exclusivos de tipo patrimonial son a reproducción, que é o que se ve implicado no tema da inteligencia artificial, non os demais por agora, legalmente, o dereito de comunicación pública, que é exhibir, poñer a disposición do público sen venda de exemplares, o dereito de distribución, vender, alugar ou prestar as vosas obras a cambio dunha contraprestación económica, e de transformación, que é a tradución ou outra calquera variación que dé lugar a unha obra nova, titularidade daquela persoa humana que a traduce. Só as persoas humanas teñen recoñecida a condición de autor. Algúnas persoas xurídicas, pola nosa legislación, empresas, asociacións, entidades públicas como as universidades, teñen recoñecidos dereitos afíns aos de autoría. As produtoras de fonogramas, música, teñen dereitos afíns. As artistas, intérpretes, executantes, actrices e demais teñen dereitos afíns, pero as obras literarias, a autoría é dereita completa de autor. E despois hai outros dereitos que, digamos, pertencen ao ámbito da explotación, que son os de simple remuneración, que son os que, por exemplo, Cedro tramita para vos, que son aqueles que, non puidendo a autora ou autor ter presenza e xestión exclusiva que lle corresponde por lei sobre a explotación da súa obra, delega ou por lei, neste caso, están atribuídas a entidades de xestión colectiva, que teñen que obrigadamente xestionar aqueles accesos, licencias, usos que se fan sen presencia ou capacidade de decisión por parte da autora ou do autor e que garanten que aqueles ámbitos nos que non podedes chegar, pois exista esa vinculación para que eu reciba unha remuneración. Entón, o uso colectivo sen xestión directa por parte das autoras, como se fai agora no tema do ámbito da inteligencia artificial, xa ven existindo de sempre. A min gustaríame chamar a atención a todas as entidades e demais a recoller unha fonda, a reflexión sobre cal é o lugar de efectividade real dos dereitos que xa existen, non, como dicía un colega de Alga dun colectivo que estaba en Vigo en Valladares de investigación tecnolóxico-digital nos anos 90 aquí en Galicia no ámbito independente, en Galicia sempre estamos de estrea. Non estreemos tanto e recollamos o que xa temos. Bueno, con isto quero dicir que este ámbito xa existe. Os vosos dereitos que son exclusivos deste tipo teñen xa limitacións dende o primeiro da súa existencia moi específicas. É dicir, un autor ou a propiedade exclusiva dun autor ou dunha autora vese limitada por certas cuestións, entre elas, como xa coñecedes, a cita, a investigación. É aquí onde se abre o tema da minería de datos e de onde ven a cuestión da regulación europea e agora isto que nos está a preocupar tanto, vale? Pero dentro da norma que xa coñecemos de propiedade intelectual, un dos límites é a investigación, a docencia, porque entendemos que as obras forman parte dun patrimonio colectivo que é o acervo cultural, patrimonial da humanidade e da sociedade. E non podemos, como autoras, poñer obstáculos ao acceso xeral á cultura. Por iso, cando unha autora fina ou falece, se os seus herdeiros ou herdeiras quixeran impedir a divulgación dunha obra, poderíase incluso opoñer xudicialmente o dereito de acceso á cultura que temos todas, de coñecer esas obras inéditas de Emilia Pardo Bazán, por exemplo. Non? Bueno, de aí ven a regulación que recolle, que non inventa,
Unión Europea, que frente a outros ámbitos como o de Estados Unidos ou o asiático, Xapón, por exemplo, que teñen unha licencia moitísimo máis aberta a explotación mercantil e que priman o desenvolvemento tecnolóxico e a innovación sobre os dereitos fundamentais ou da obra ou das autoras, Europa, aínda que insuficiente e moi vaga, sí que ten unha postura garantista para os dereitos das autoras. As ferramentas que temos en riba da mesa son os dereitos de autor no ámbito digital non se regularon agora no 2024, constan xa regulados na Directiva 2019/790 da Comunidade Europea. Unha directiva é unha norma que dicta a Unión Europea que non é de aplicación directa nos Estados membros, senón que o Estado español e os demais teñen que transpoñer ao ordenamento xurídico para que teña efectividade. Esta directiva do ano 2019 está transposta ao ordenamento xurídico dende o ano 2021, no Real Decreto Lei 24 de 2021 de 2 de novembro, onde se transpón as obrigas e os dereitos que dan as tecnolóxicas e demais, agora veremos como, ao ordenamento español, vale? E despois, o que se aprobou o ano pasado, que é o que se chama a Lei Digital, xurídicamente mal chamada en todos os ámbitos e portais digitais da Unión Europea e todo, non é unha lei, é un regulamento. O Regulamento Europeo 2024-1689, se non me equivoco, que é o que sí ten, de xuño do 2024, que sí ten aplicación directa cuns tempos de entrada en vigor, é dicir, en concreto, estes temas que nos afectan agora, e que vou rematar xa para resumir, perdoa, Rubén, polo tempo, pero é que é imposible. Bueno, pois, este regulamento, o que atinxe ao tema que máis nos afecta, entrou en vigor o 2 de agosto de 2025 nos Estados membros, vale? Entón, agora, aquí, no noso ámbito xeográfico, temos unha lei de propiedade intelectual vixente clásica que protexe o dereito de autoría, que establece o límite da autora e do autor aos traballos de investigación científica, á actividade docente, á intervención das autoridades sanitarias ou por razóns de seguridade, a acceso a contidos para persoas con discapacidade, en fin, un abanico de límites ao dereito. Por esa ventá chegamos á actual regulación que dende o 2021 xa está efectivamente transposta en España, que estableceu que é lexítimo e legal, que non é o mesmo, pero non vou dicir lexítimo, que é legal, perdón, que é legal a minería de datos, de textos e de datos, que ora imos explicar especificamente que é o que vos está afectando, vale? Como un límite máis ao dereito da autora exclusiva de autorizar ou non o uso das súas obras. E dende o 2 de agosto de 2025 aplica e é efectivo este regulamento chamado Lei da IA ou a IA Act, vale? Que é vinculante e que polo que respecta aos dereitos de autor non ten por que regulalos, porque non é un regulamento de dereitos de autor, senón de funcionamento das ferramentas de inteligencia artificial que clasifica, que identifica, que define e as clasifica como de risco inaceptable, que son aquelas que xa penetran na nosa toma de decisións persoais, de alto risco, que serían estas xenerativas, porque inducen a decidir, producen e xeran, produtos que poden competir coa creación humana, poden, aínda non, e demais, non? E que utilizan, de feito, creacións humanas que están protegidas por un dereito e unha liberdade fundamental. Ben, entón, o que fai o regulamento do 2024 é remitir a directiva do 2019 que xa está transposta en España dende o 2021, vale? Esta é a arquitectura. Todo isto ten que compaxinarse coa lei de competencia, coa lei de protección de datos, coa regulamento europeo e coa lei estatal de competencia de sociedade da información, de prestación de servicios digitais. Hai todo un abano de normas que afectan directamente á aplicación. Entón, non podemos abordar estes debates falando única e exclusivamente dunha norma insuficiente, cando ningunha norma pode interpretarse sen o marco e o contexto e o funcionamento técnico que é mecánica xurídica.
que coñecemos as profesionais, pero que temos que dialogar xuntas, porque é mecánica xurídica, vale? Ben, vou vos explicar únicamente en que consiste efectivamente esta cuestión da minería, vale? A minería de datos está definida como unha técnica analítica automatizada destinada a analizar textos e datos, imaxes, calquera outro tipo de dato, en formato digital, vale? A fin de xerar información que pode incluir, pero non só, como dicíamos, pautas, tendencias ou correlacións. En principio, esta minería que consiste en reproducir. Se vos tedes a obra sen digitalizar, non se vai a ver afectada. Se vos tedes a obra digitalizada, onde a digitalizaxedes? Nun repositorio privado, persoal, nun blog, nun repositorio ou base de datos. As bases de datos son unha obra intelectual sui generis que atribúe dereitos de propiedade intelectual á entidade xurídica propietaria desa base de datos. Agora Rubén nos falará de nós, que entendo que pode interpretarse como base de datos, entre outras cousas, de titularidade pública. Bueno, ben, entón, nós xa temos que ter pasado por unha cadea de autorizacións que, pola miña experiencia como abogada, vexo que non está, que xa é feble. É dicir, xa non se toman decisións informadas nesa produción de cadea de valor. E a inteligencia artificial o que fai é abusar e extractivizar unha determinada cadea de valor que é a nosa responsabilidade, e de outras e outros, manter sen eslabóns quebrados, non? Esa é a tarefa para min. Ben, o que establece a normativa, tanto europea como estatal, é que esa minería de datos, esa reproducción, lembrade, dereitos exclusivos, reproducción, comunicación pública, distribución e transformación, só estamos a falar da reproducción, unha copia parcial ou total da obra ou do texto. Se pode facer sen autorización ningunha cando é por unha entidade de investigación científica ou cultural ou titularidade de patrimonio cultural. Unha biblioteca, un museo, o Museo do Prado, podería extraer e reproducir todas aquelas obras e imaxes de obras que estén no ámbito digital, sempre e cando sexa con fins de investigación, para facer ferramentas abertas, públicas e utilizables por todas. Estamos, en principio. Esa é a teoría, vale? Artigo 3. Artigo 2 define, artigo da directiva que vos dicía, 2019-790. Artigo 3 establece a excepción xeral. Artigo 4, que é o máis puntual, cando non sexa con fines de investigación ou non só, e concorran outros fins xerais, entre eles os comerciais, para poder facer esa extracción e reproducción de minería de datos e de textos, pódese facer sempre que non conste a reserva explícita do autor ou da autora consignada nunha linguaxe técnica que poda ler unha máquina ou medio adecuado. Vale? É dicir, non vale compoñer, ou sí, agora vou vos dicir, en linguaxe humana, que así se clasifica, esta obra está reservada e non permite os usos de extracción de minería. Se eso non o pode ler unha máquina, non está posto. Que pasa que as máquinas poden interpretar linguaxe humana porque se poden ler Tolstoi, poden ler a reserva de dereitos. Así xa o dixo o Tribunal Último de Hamburgo, que se pronunciou sobre estas cuestións, que seguro coñecedes a sentencia, e comentamos. Remato, vale? A parte desta excepción, todas están baseadas e nomean un concepto que pide ao propio informe do Parlamento Europeo que se clarifique, porque en dereito as palabras nunca teñen a significación lóxica que lle atribuímos no lenguaxe cotiá, é unha cuestión que ocorre. Entón, é código, volvo a dicir, é código. Se ti pos unha barra ou dúas barras en linguaxe de programación, non é a mesma acción. Xurídicamente, cando falamos de uso ou acceso lexítimo, de que estamos a falar? Dun concepto xeral xurídico indeterminado, do que se coñece en Estados Unidos como fair use, é dicir, uso lexítimo de acceso, o que en Europa coñecemos como uso lexítimo, que é o pago dunha licencia que efectivamente este autorizada ou que sexa a utilización de obras en dominio público. Está mal definida, como dicía Sebastián, é insuficiente e imprecisa. Pero non quero deixar de dicir que na norma do 2021 que transpón esta directiva ao ordenamento xurídico cométese aínda por riba
outro erro que contradice directamente a directiva, vale? Que é que, como ven pasando nos últimos tempos, pois a técnica legislativa decaeu literariamente dun xeito catastrófico, entón as normas están moi mal redactadas, cada vez se redactan peor, non? Eu son da idea que escribir deberíase facer pouco e lento, porque é unha cousa complexísima, é mover pedras, non? Ben, neste sentido, entón, que fai o Real Decreto do 2021? Quero dicilo ben para non confundirnos. Que se vos dixen antes que a minería de datos con fins de investigación científica, xeral, feito por institucións públicas e demais, pódese facer sen ningunha limitación nin necesidade de autorización, pero cando concorre un uso comercial é necesario que non exista reserva do autor, pois a redacción do Real Decreto Lei do 2021 resulta que aplica esta excepción aos dous casos. Entón, coa normativa vixente, que non vos recomendo seguir esta portiña de atrás, porque se reclama judicialmente nos van dicir que é contraria á directiva e que hai que modificala, actualmente en España, se ti pos a reserva de que tampouco queres que a minería se aplique para temas de investigación científica, non se, o sea, poderías limitala, porque aplica a reserva por unha mala redacción aos dous supostos, o xeral e o máis restrictivo, vale? Por que se fai isto sen contemplar unha remuneración que eu considero que non é correcto e que efectivamente debe concorrer ese dereito de remuneración? Pois porque se entende que é un límite á xestión exclusiva das autoras que vai en prol da investigación e da innovación tecnolóxica e da competitividade da linguaxe e a calidade con obras artísticas, claro. Así, logo, hai os usos extractivistas, abusivos, que para min teñen máis que ver co que vos dicía desa crítica da razón algorítmica, quen é a propietaria destas ferramentas, como se concentra o poder nas empresas internacionais, ese é o tema que temos que, é exactamente o mesmo que Altri, que é unha cuestión de extractivismo, de recursos e de dereitos fundamentais. Entón, exixe unha posición política clara, unha reivindicación e un exercicio do dereito, por favor, nos espazos de efectividade. Agora en España é obrigada a mediación previa, hai que acudir a unha negociación saludable, pero despois practicar o acceso xudicial aos pronunciamentos. Pois hai sentencias recentes que xa están a garantir os dereitos das autoras e os autores non por esta aplicación de normas, senón baseadas na institución xurídica clásica da propiedade intelectual. E di, sí que se pode aplicar este tipo de límites de minería á inteligencia artificial, aínda cando no 2019, cando se falaba de minería de datos e textos, e da directiva esta da inteligencia artificial, todavía non existía a inteligencia artificial xenerativa. Por eso só falamos de reproducción, porque agora os contidos que non son obra, nin teñen recoñecidos dereitos de autor, nin é creación, que quede claro, pero que sí son produtos xerados con esa combinatoria, esa aprendizaxe, poden chegar a competir coas vosas creacións. O que di o Tribunal de Hamburgo, que non é vinculante para os demais, pero que establece un faro, digamos, por onde poden ir os tribunais europeos, é que ese risco probable de que chegue a suceder non supón un dano efectivo para as autoras que haxa que indemnizar, pero que aquí xa nos vamos aos principios clásicos de responsabilidade civil e demais extracontactual que está por legislar aínda e que tamén afecta a todo isto. Entón, hai moito máis do que poderíamos falar, non quero quitar pero quedadevos con esta idea de que actualmente é obrigado para as proveedoras e os desenvolvedores, que non sei como se chaman, de ferramentas de inteligencia artificial ter desenvolvidas ferramentas que poidan ler esa reserva das autores e dos dereitos, é un dereito que xa podedes exixir a título persoal como autoras ou como usuarias desas ferramentas, vale? Teñen unhas obrigas claras de transparencia. Entón, ademais de todo isto,
temos que perder un pouco o medo porque haberá que negociar este tema que xa falaremos despois das licencias colectivas, vale? Quero transmitirvos algo de tranquilidade de xa ven existindo de forma clásica unha xestión non directa nin exclusiva das autoras que por lei está atribuída ás entidades de xestión colectiva, o que fai absolutamente necesario que vos asociedes en Galeusca, nas vosas asociacións profesionais, nas entidades de xestión colectivas que decidades elixir ou crear, que podedes, vale? Para poder facer unha efectiva defensa nun ámbito que xa non é individual, nunca o foi, porque era humanista, colectivo e comunitario. Agora é depredado e abusado por outro tipo de iniciativas. Se non recuperamos esa colectividade e esa comunitariedade, é imposible facer frente a esta explotación. Entón, como detecto eu que unha inteligencia artificial está a ler ti non a túa asociación, a Comisión Nacional que xa existe de protección frente á inteligencia artificial, as comisións europeas e demais, nas que hai que estar presentes. Xa está. Gracias. E logo, calquera dúbida que teñades, sen problema, falamos. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Egunon eta ongi etorri, bon día, benvinguts. Bueno, eu en primeiro lugar o que quixera, por suposto, agradecer o convite e, sobre todo, parabenizarvos colectivamente por retomar os traballos de Galeusca, porque eu creo que, por desgraza, e digo ben, eu creo que os traballos de Galeusca son e van a ser máis importantes que nunca e non só exclusivamente no ámbito literario que tamén. Por lo tanto, parabéns e moita sorte co duro traballo que tedes tamén por diante. Eu a verdade é que, claro, tanto a intervención de Sebastián como a de Ania agora centraron perfectamente o tema e me despexan a min dúas partes moi importantes. Unha porque Sebastián centrou un dos grandes puntos do debate que para min é o fundamental desde o voso punto de vista de creadores de nacións sin Estado, que é a contradición ou a aparente contradición que pode haber entre os dereitos de autor e os dereitos lingüísticos en clave nacional. E, por outra parte, porque Ania explicou brillantemente toda a parte xurídica que non é pouca nin fácil de entender. Entón, eu, como este é un tema vastísimo, inabordável, porque como vai afectar, como afecta xa a irrupción da inteligencia artificial e nomeadamente da IA xenerativa en todos os ámbitos da vida, e suliño isto, en todos os ámbitos da vida, porque non se vai escapar ningún, nin o xurídico, nin o laboral, nin o judicial, nin o sanitario, nin, por suposto, o literario. Bueno, pois é un campo inabarcable, con moitas aristas e, sobre todo, hoxe en día, de momento, con moitos interrogantes. Entón, eu o que vou intentar é exclusivamente, eu intenteime por da perspectiva dun escritor ou unha escritora galega, ou neste caso vasca ou catalán, dos países cataláns. E eu dicía, bueno, que me interesaría a min saber ou que claves para min serían esenciais a hora de abordar o debate da IA xenerativa e a miña creación cultural, artística ou demais. Bueno, a primeira reflexión, pois xa fixeron referencia tanto Sebastián como Aina, pero eu creo que hai que recalcala, e é que a inteligencia artificial nin é intelixente nin en grande medida é artificial. Entón, por que digo que non é intelixente? Porque se nós entendemos por inteligencia a aceptación habitual da capacidade de razoar, da capacidade de comprender, da capacidade de aprender de forma autónoma, da capacidade de crear significado, hoxe, suliño o de hoxe, a inteligencia artificial non pode facer nada diso. Por lo tanto, a IA non comprende, a IA non ten conciencia, a IA o que fai é, fundamentalmente, como comentaban os dous compañeiros, procesar datos e dar respostas estatísticamente probáveis, pero a IA o que non ten é unha motivación, a IA non ten capacidade autocrítica e, polo tanto, aínda que poida haber unha apariencia de pensamento e de razonamento, non o hai. O que hai é un cálculo matemático
masivo. Cando vos escoitedes todo o tema de aprendizaxe automático, o machine learning, como lle chaman, realmente aí non hai aprendizaxe. Quero dicir, aí non hai creatividade, aí non hai intuición, aí o que hai, para entendernos, é un grandísimo cálculo matemático. Por lo tanto, inteligencia artificial non é intelixente. E o de artificial, pois parcialmente. Si nos vamos ao que di a Real Academia Galega de que é artificial, que eu busquei onte, pois di feito ou producido pola arte ou a industria e non pola natureza. Pois aí é evidente que non nace da terra nin do ventre de ningún animal. Entón, desde esa perspectiva, pois evidentemente é artificial. Ahora, si con artificial o que intentamos é suxerir que a IA ten certo sentido autónomo ou independente do ser humano, tamén é falso. E, polo tanto, a IA é profundamente humana nalgúnas cousas boas, pero sobre todo nas malas. E, de feito, non vou falar desto porque me alongaría moito, pero se vos fixades, un dos grandes debates que está en riba da mesa é como a IA reproduce, incluso exaxera determinado tipo de sesgos, de raza, de clase, lingüísticos, por suposto, de culturais a todos os niveis, incluso civilizatorios, con respecto a tal. Eso, logo no debate si queredes, pero que efectos pode ter o uso de inteligencia artificial nun proceso de selección de personal para unha empresa é terrible. Que usos pode ter a IA desde unha perspectiva dunha aseguradora a quen asegura, a quen non asegura e con que condicións en función de como mal se regule, pode ter efectos moi perversos. No ámbito judicial en Estados Unidos está demostrado que a utilización de inteligencia artificial para predecir o índice de reincidencia de presos ten un sesgo clarísimamente contrario ás persoas de raza negra ou demais. Polo tanto, non hai nada máis humano que o racismo, que o clasismo e tal, pois aí a reproduce todas esas deficiencias humanas. Segunda idea, que tamén a esbozaba Ania antes con moi bo criterio. A IA, desde a perspectiva dun creador ou dunha persoa calquera, nin é boa nin é mala. Quer dizer, eu, cando escoito xuicios moi categóricos de criminalización absoluta da IA ou ao revés, das bondades infinitas da IA, digo, a IA é unha ferramenta. Entón, ese exemplo do coitelo tan manido vale para a IA, quer dizer, un coitelo vale para cortar o pan ou para cortarlle as cordas a unha persoa que está injustamente presa ou vale para degolar a un inocente. O problema non é o coitelo, o problema é o uso que se fai do coitelo. Neste caso, e como tamén comentaba Ania, para min non só é o uso que se fai do coitelo, porque todos temos coitelos, pero quen ten a IA? E aí hai outro problema, e é o uso e a propiedade da inteligencia artificial e, polo tanto, a intencionalidade da IA. Por que digo isto? Porque, se vos fixades, no caso que nos trae hoxe, que é a IA generativa, pois son moi poucas plataformas, entonces, miramos ChatGPT, OpenAI, Gemini, Google, Grok, Elon Musk, Cloud, o sea, quer dizer, son 4 ou 5, e sobre todo ChatGPT, pois que nuclean un gran oligopólico tecnolóxico, pero que se vamos ao hardware que soporta eso, é directamente un monopolio. Nvidia, as GPUs que se usan para que poida funcionar ChatGPT ou calquera destes bichos, pois máis do 80% proceden de unha única empresa norteamericana. Entón, todo iso ten problemas, en función de como se use. Poñovos un exemplo. Desde hai 2 días, no meu timeline, ou como se chame, de Twitter, na parte esta que induce Twitter, me saen cousas sionistas. E ti dis, bueno, non fai falta moita IA para saber que simpatizo e apoio incondicionalmente a causa do povo palestino. Por que me bombardean a mí? Pois precisamente por iso. Entón, é moi importante neste debate quen ten a propiedade de todo isto. Terceira idea, que tamén apuntaban os compañeiros, para mí moi importante,
no voso caso, a IA non é creativa. Non? Se nós entendemos por creatividade pois a capacidade de xerar algo novo, inesperado, con sentido, que sexa froito das experiencias vitais, emocións, da conciencia personal, a IA non é capaz de facer nada diso. É certo que a IA, cando non sabe, inventa, pero esa non é a creatividade a que nos estamos a referir. Non? Quer dizer, no traballo que realiza a inteligencia artificial non hai intención estética, non hai intención filosófica, non hai intención de goce. Quer dicir, o que hai, como dicía antes, basicamente é matemática, non? Por moito que se poidan xerar cousas que poidan ás veces sorprender. Non? E a literatura nunca será simplemente a combinación de palabras, non? Implica unha determinada cosmovisión, unha visión do mundo, unha memoria cultural, unha ideoloxía, unha experiencia vital. Non? Eu onte vía unha película que non a puiden ir a ver no cinema, na que un pai perdía nunha situación así moi tráxica un fillo pequeno. E onte vendo a película dicía, bueno, e se eu lle digo a IA que me aborde isto, exactamente como me vai a abordar. E seguro que poderá copiar e emular moitos relatos que falan de perdas dolorosas e demais, pero nunca vai ter a capacidade nin de empatía, ni de poder entender profundamente determinados comportamentos do ser humano. Non? Polo tanto, pode imitar, e pode imitar moi ben, pero, aínda que adestráramos o algoritmo ca enciclopedísima obra aquí de Seixas sobre Castelao e lle metéramos toda a produción de Castelao, nos poderíamos adestrar a IA para que me escribiera un texto similar ao estilo co que escribía Castelao. Ahora, a IA nunca podría crear o Sempre en Galiza, porque o Sempre en Galiza ou calquera outra obra de Castelao responden a un momento vital, a unhas circunstancias persoais, a unha formación, a unha serie de elementos que por moito que se pode intentar imitar. Eu podo adestrar o algoritmo con toda a obra de Borges e dicirlle, faime un conto tipo Borges, e pode chegarme a facer algo que dé bastante o pego, pero nunca será Borges. Entón, esta é unha cuestión que eu creo que tamén desde a perspectiva da creación é importante, porque a creatividade precisamente non é estadística, senón que é humanidade, e iso nunca o vai poder facer a tal. A cuarta cuestión, que non vou entrar nela, porque eso sí que xa abordou de forma moi completa Ania, pero eu creo que é indiscutible que os dereitos de autor hai que pagalos. Onde está o problema? O problema é que, como ela apuntaba, a legislación, por definición, sempre ten que ir por detrás do avance tecnolóxico. E cal é o problema? Que nese limbo entre que hai avance tecnolóxico e todavía non hai unha legislación que regule correctamente iso, é onde se cometen as grandes barbaridades. Entón, o que tiñan que roubarse o roubaron, para que nos entendamos. Eu tiven a oportunidade, non vou dicir o nome da empresa, pero, tiven a oportunidade de reunirme ca responsable de novas tecnoloxías dunha gran multinacional do ámbito literario, para entendernos, xornalismo do ámbito tal. E ela comentábame como eles sentaron na mesa a OpenAI dicíndolles de que eran conscientes de que usaran todo dos seus periódicos, das súas radios, das súas editoriais, de moitos países. E que unha de dúas, ou se chegaban a un acordo, ou que se prepararan para un pleito internacional moi forte e moi cuantioso. OpenAI pagou con unha cláusula tamén de confidencialidade, porque precisamente non queren efecto chamada ante ese tipo de denuncias. Pero o que quero dicir é que o que había que roubarse está roubado. Eso tamén é o primeiro punto. E aparte está roubado legalmente, desde a perspectiva de que non había, en moitos casos, unha legislación
Noutros casos, sí, é roubo puro e duro, porque sí que hai tal, pero nalgúnas cousas hai limbo, non? De como as puderon facer. Entón, eu non coñecía o principio este que comentaba Sebastián de art, pero que é moi parecido ao que vos iba a dicir eu. Eu metía unha cousa máis. Eu, desde a miña perspectiva, se fose escritor, se fora escritora, que sería o fundamental? Bueno, o primeiro, consentimento, indiscutível. Quero dicir, ninguén pode usar nada meu se eu non dou unha autorización expresa. Eso é indiscutible. Segundo, o tema da transparencia, porque se hai algo que non é todo este mundillo, é transparente. Entonces, o primeiro é, ten que haber trazabilidade de todo, quero dicir, quen colleu, cando, como, pa onde, pa qué, o sea, ten que ser transparente. E podo vos asegurar que é un mundillo profundamente oscuro. Terceiro, indiscutível para min tamén, ten que ser remunerado. Outra cousa, e aquí logo entrarei no matiz, que estou de acordo con todo o que dixeron os compañeros, pero hai unha cousa que eu sí que matizaría. Ten que ser remunerado. Outra cousa é quen ten que pagar. Eso pode ser discutível. En función dos contextos, e despois direi. Porque pode ser a empresa, pode ser un Estado, ou, entrarei. Ahora, o que non é discutível é que os dereitos de autor hai que pagalos. Que, a ninguén se lle ocurre que poida utilizar eu unha canción para facer un spot publicitario e non pagar, joder. E a ninguén se lle ocurre que eu poida ir e coller un fármaco que ten patente e poñerme a clonalo e non pagar. Pero ninguén di nada porque se poida coller unha novela, adestrar un algoritmo que vai utilizar as expresións, as formas verbais, a linguaxe, para poder producir textos despois e que non pague. Entón, que hai que pagar? Indiscutible. E eu, a que metía maiores, porque senón nada disso funciona, é unha inspección efectiva. Porque de pouco vale legislar si tes que ser ti. Como demostro eu que OpenAI... Eu logo vos porei un exemplo concreto que nos pasou a nós. Pero, como demostro... Eu sei que OpenAI e que outros generadores de IA generativa empregaron determinados recursos que os poden entregar porque os nosos son libres, gratuitos e de acceso universal. Pero non o podo mostrar. Entonces, a carga, quero dicir, todo isto non vai ser efectivo se non hai un modelo de inspección real e de fiscalización real deste asunto. E, por último, e con isto poño vos dous exemplos do que facemos e onde para min está o matiz. Claro, vos sodes escritores e escritoras, non? E todo o que dixen ata agora vale para un escritor galego e para un escritor norteamericano. Pero claro, non sodes norteamericanos, nin escribides en inglés. Escribides en galego, en euskera e en catalán. E iso quere dicir que escribides en linguas minorizadas ou, cando menos, non linguas maioritarias. Entonces, hai un tema que non é menor, e é os dereitos dos falantes desas linguas. E que pasa se os falantes desas linguas quedamos excluídos dos usos que ten a inteligencia artificial? Entón, eu quero facervos aquí unha cousa. Se eu vou agora a ChatGPT e poño que é o Galeusca literario. Bueno, joder. Mira, espera. É que a primeira iba... Mira, non, esperad un segundinho. Aquilo que se entende como galeusca. A ver. Aquí vai o que quería explicar eu. Hai algo que vos chama a atención?
Vou vos dar unha pista, un nin ou lin, o que pon. É que esa é a clave. O que non vos chama a atención é o que máis vos debería chamar a atención. Por que contesta en galego? Onde aprendeu ChatGPT galego? Por que o meu iPhone, despois de tantos anos e tantas loitas, non o podemos ter en euskera nin en galego e en catalán e por Andorra? Ese outro temilla curioso. Pero, dicir, por que ChatGPT sabe galego? E bastante bo galego. Pero é máis, porque podías decir, bueno, pois ChatGPT e tal. Por que DeepSeek, que é a competencia china, tamén fala galego? Non? Que nos ensinou? Como aprendeu? Bueno, entón, logo explicarei isto, pero o que quero dicir é que nós temos un problema como nación sin Estado. Eu creei o que a idea e despois o proxecto do proxecto NOS, que é o proxecto para garantir o uso do galego no ámbito das tecnoloxías lingüísticas, porque realmente estaba facendo outro proxecto. Eu estaba facendo un proxecto que era para que as persoas maiores viviran máis tempo nas súas casas sin ter que ir ás residencias, vale? Entón, eso levaba todos uns aparellos tecnolóxicos con moitos sensores pola casa, con 20.000 movidas, e cando íbamos a implementar iso, dime conta de que todo o interfaz desto era por voz, para persoas maiores que non tal e cual. E que había que falarlle en español ou en inglés. E entón dixen, baixo ningún concepto. Xa é unha cuestión en contra dos meus intereses empresariais, pero por coherencia e tal. Eu non vou facer que un vello ou unha vella galega teña que falarlle en español á máquina para... Por que non? Entón dixen, joder, é que hai unha cuestión previa a facer estas cousas. É que as máquinas teñen que entender o galego. As máquinas teñen que entender o galego. E eu teño que poder expresarme con normalidade, porque senón volveremos a poñer o galego nunha posición todavía máis precaria. A min isto pasoume como o fillo, e perdonade por alongarme aquí con esta anécdota e acabo con isto. Como o fillo pequeno, claro, monolingüe en galego tal, e un día veume a ensinar con un iPad todo orgulloso como puña el os dibuxos. Estaba vendo os dibuxos e dixelle, pero ti que se non sabes escribir, como lle metiches en Google o rollo? Dixelle, Xoel, a ver, dime como fixeches. Entón colleu, que eu nunca utilizara o tema de Siri, dallo de Siri, Siri tal, ponme dibujos de non sei que. E hostia, para min foi un shock, porque foi a primeira que escoitei o meu fillo falando en español. Pero sin que eu lle explicara nada, el xa interiorizou no seu subconsciente que a máquina se lle fala en español. E que para facer unha cousa moi molona, que a lle mola moito, que ver dibuxos, hai que facelo en español. Vale, entón, a min eses dous temas foi unha cousa que me rompeu os esquemas. E dixen, bueno, nos aquí temos que facer algo e nos temos que garantir que isto se poida facer. Entón, por que digo isto? Porque ChatGPT fala galego porque colleu os recursos do proxecto NOS. Vale? E o proxecto NOS é un proxecto que é público, porque o lidera a Universidade de Santiago de Compostela e parcialmente a Xunta de Galicia, e ten fondos do Estado español e da Unión Europea, e o que fixo é crear un corpus en base a convenios de colaboración con moitísimas entidades e institucións do país, e aí colabora desde esta institución, o Museo do Pobo Galego, ao Consello da Cultura, ao Parlamento de Galicia, as Diputacións cos BOPs, e moitísimas entidades sociais que donaron, con todas as garantías, determinado tipo de textos, audios e demais, para crear un corpus, non? Que nos poñemos a disposición para usos en formato aberto e gratuito. Se non se fixera eso, hoxe ChatGPT non estaría en galego. Entón, aí onde entramos na contradición. Por que digo isto? Porque nós non temos unha masa crítica neste país, podemos facelo en portugués, pero para facer en galego nun país que non chega a 3 millóns de habitantes, co número de falantes que temos, non temos masa crítica para que determinadas empresas asuman o custe de facer isto que é altísimo. Que é altísimo. Entón, nas nacións sin Estado, ou hai unha intervención pública para garantir que o galego, o euskera e o catalán teñan
unha penetración neste ámbito ou hai problema. E neso, pois, hasta hai certo galeusca tecnolóxico e os proxectos parellos, o caso de Aina en Cataluña ou Gaitu en Euskal Herria ou outro tipo de cosas, pois existe tamén bastante interrelación. Pero neses casos é onde creo que estaría xustificada a intervención pública para o pagamento deses dereitos de autor. Eso acaba de pasar en Noruega e non é unha nación sin Estado. Pero tería sentido que aquí, por exemplo, poño un exemplo, que a Xunta de Galicia chegara a un acordo con todas as editoriais galegas, onde as editoriais galegas cedan os libros para este uso e que os autores que autoricen a cesión para este uso teñan unha remuneración de dereitos de autor que paga a Xunta de Galicia? Pois eu creo que sí. É mellor que as editoriais, as entidades de xestión colectiva. Correcto. Puxen as editoriais por... Correcto. Pero aí é un caso onde dicía, porque vai pagar ChatGPT para poder ter unha versión en galego? Xa vos digo eu que non. Porque comercialmente non lle interesa nin lle é rendible. Ten sentido que o goberno galego faga un investimento para garantir que aí estén todo isto? Pois, por suposto que... E diría máis, perdón, Rubén, non é que teña sentido, é que tenga obriga como poder público de remover calquera obstáculo que impida o acceso á cultura. É unha obriga da administración pública pola que se lle pode demandar unha responsabilidade patrimonial por omisión dun deber público. Insisto, hai que demandar. Claro, e con isto acabo. Antes, cando dicía da ferramenta, que unha ferramenta se pode utilizar para o mal ou se pode utilizar para o ben. O sintetizador de voz realizado con IA pode valer para quitar postos de traballo de locutores nunha radio que locutan en unha publicidade, mal, pode valer para facer malos audiolibros, mal, ou pode valer para que unha persoa invidente que non pode ler esta noticia de Nos Diario, pois isto todavía non está de todo disponible, pero antes de final de ano estará... Onde está? Claro, non hai... Non, pero antes sí que iba, espera. Pois antes se escoitaba, non? Es que arriba está puesto... Bueno, da igual, confiade en min. Temos, está en fase beta, un sintetizador de voz que é unha maravilla, quero dicir. Se está executando, pero non que non se conecta. Pois non sei por qué. No, pero arriba. Onde? El ordenador, vamos. O navegador. Bueno, da igual. O que vos quero dicir con isto é que temos un sintetizador de voz en galego que é unha maravilla e ca vocalización e con tal. Entón, ti dis, bueno, eso podese utilizar para facer o mal? Sí, podese utilizar para facer o mal. Ahora, vou vos poñer o caso concreto para que o utilizamos e que para min, bueno, foi unha cousa moi emocionante. Nos había un profesor de lingua galega enfermo dela que sabía que nunha fase da enfermidade iba a perder a voz. E unha cousa que lle reventaba é que era unha persona que foi un loitador incansable toda a súa vida en defensa do galego. E dicía, xa me jode que cando me quede sin voz, xa non só me quede sin voz, sino que teña que utilizar un sintetizador en español. Bueno, pois non só conseguimos que non fose así, sino que incluso fixemos que fora ca súa propia voz. Bueno, pois para eso tamén sirve a IA e tal. Por lo tanto, non hai que criminalizar a ferramenta en sí, sino o que hai que denunciar é o mal uso da ferramenta e o oligopolio que hai detrás desa ferramenta. E acabo. Moi ben, pois agora ven a parte problemática do asunto e é que temos 5 minutos. Porque, bueno, primeiro, parabéns polas vosas intervencións, absolutamente esclarecedoras, por certo. Moitísimas grazas. Entón, non sei, é que temos 5 minutos. Pero, a ti chegache un, non? A mí chega Veña, va, conto. A min o que me remoe un pouco é a palabra aínda.
É dicir, a inteligencia artificial aínda non é, aínda non, pero da mesma maneira que os ordenadores cuánticos van ter unha capacidade de computación moitísimo maior aínda, pero multiplicada por miles de veces a velocidade e tal, é probable, e acabo xa, e co problema que temos agora de respeto ao dereito internacional, está empezando por cuestións co xenocidio de Gaza e outras, pero se estenderá probablemente a todos os organismos internacionais. O sea, toda a regulación internacional vai ir a clasificación vertical no tacho do lixo. Non podemos, eu quero chamar a responsabilidade de que non podemos enunciar ahora vou respostar, se vos parece. Eu chamo a responsabilidade de que non podemos tampouco acoller este tipo de pensamentos. Vou citar a Alicia Valdés, que é unha politóloga nova, que ten un libro que está moi ben, que é O malestar na política, pareceme algo así, ahora non me lembro ben, que é por que non somos capaces de pensar unha alternativa diferente a esa probabilidade, perdoa que che conteste desta maneira tan directa, coa confianza. Por que non somos capaces de imaginar? Bueno, pois porque hai que eliminar estas hipótesis do imaginario colectivo. Hai que traballar, hai que previr, hai que reivindicar, xa o dixen antes, pero eu creo que, quero dicir, é posible que haxa unha crise, que hai unha crise do dereito internacional, pero, como dicía antes Rubén, o dereito vai sempre por detrás, sempre por detrás. O xuízo de Nuremberg chegou, chegará. O xuízo que teña que chegar, chegará. No futuro, isto, penso eu, como perspectiva non. É dicir, tiña a palabra aquí escrita, espera un momentiño, a ver se a vexo. Isto, bueno, o que quería decir, predictiva. Entón, vai a predecir, de mesma maneira que un modelo matemático pode predecir cantos peixes hai no mar, cantos ovos hai dun peixe determinado, como vai a evolucionar eso, e o predice con unha porcentaxe de 99,99%, e tal, vai ser predictiva. E entón, é probable que eso sea aínda un paso maior, se non hai transparencia, no control. Eu son pesimista. No control, pero optimista no control. De todos xeitos, eu creo que tedes que pensar nunha cousa. A IA vai traer cousas maravillosas e cousas absolutamente atroces. É así, quero dicir. Para que vai ser unha auténtica revolución a IA? Pois vai ser unha revolución, xa o está sendo, no ámbito sanitario. Claro. Miña nai morreu dun cancro moi raro, non? E tratou aquí o xefe de oncoloxía do Hospital de Santiago. E eu, cando me deu o diagnóstico, non? Eu pensaba, dicía, joder, e este señor, en base a que me dá este diagnóstico tan chungo, non? E decía, bueno, pois porque estudiou medicina, porque se especializou en oncoloxía, porque leva 30 anos no hospital, e entón viu non sei cantos tags. Sí, pero cantos tags viu este señor? 100, 1000, 10.000, 100.000, un número finito. Ti vas ter unha máquina que en unha milésima de segundo ten o coñecemento de non sei cantos millóns de tal, que non se cansa, que non ten mal día, que non ten tal. Entón, o traballo que vai ter a IA en procesos... Mira, hai un experimento, dai moitos anos, dai 10, 15 anos, en Estados Unidos, que é moi chulo. Colleron 1 millón de electrocardiogramas. O algoritmo final predecía mellor que calquer cardiólogo de Estados Unidos, vale? Pero o algoritmo detectou unha rutina de sístole, diástole ou o que sexa, que dicía, calquer cardiólogo dice que estás fenomenal, pero vas a palmar en menos dun ano. A IA non sabe por que morres, pero puido estudiar 1 millón de casos e chegou á conclusión para que a xente estudie. Oiga, quen ten isto non lle diagnosticamos nada, pero ten un problema, non? Entón, o poñoche outro caso, que se empezou a facer un estudo aquí no hospital no Chus en Santiago, que era un programa que a mí me parecía unha pasada,
que era de acompañamento no proceso de toma de decisións médicas. Entón, aí non sustitúe, baseas en coñecemento previo, en coñecemento científico médico, pero que fai a IA? Acompaña o médico. Entón, cando eu chego pola porta e digo que me doe o brazo esquerdo e non sei que, e din, paciente con obesidade, con antecedentes de problemas cardíacos, doe o brazo, non sei que, non sei quanto, o médico di, amago de infarto, ou non sei que, e o ordenador diche, amago de infarto. Pois se os dous pensamos igual, perfecto. Se pensamos diferente, pois chamo outro colega, reviso, non sei que, non sei quanto. Pero que fai o ordenador? Cando a mí me din que me está dando un amago de infarto e o médico me dá un medicamento que é moi bo po corazón, a IA puido revisar en un segundo todo o meu historial médico, e o meu non, pero os dos meus fillos estará todo informatizado desde que naceron. E lle salta unha alarma ao médico, e lle di, oye, colega, que o que lle das aquí a Rubén é moi bo po corazón, pero a este señor estirparonlle un ril e lle vai a joder o non sei que, vale? Entonces, vai a evitar incluso moitos erros, o sea, ten moitísimas funcionalidades que son boísimas. Ahora, claro, se utilizas a IA para asesinar de forma máis eficiente en Gaza, pois é malísimo, non? E se utilizas a IA, pois antes falaba dos procesos selectivos. Imaginadeo, se eu utilizo a IA para un proceso selectivo dun alto directivo de banca e a IA bebe dos tal, pois dirache, pois ten que ser blanco, home, occidental e... Tamén hai un problema de decisión política, entendo eu. O dereito internacional está, o que falta é a decisión política. Entón, como sociedade, a min preocúpame que papel activo podemos ter todas nós nas nosas decisións individuais, o sea, individuais non, perdón, nas nosas pequenas decisións directas, quería dicir, na decisión directa. Entón, ao final voltamos á cuestión da colectividade, da sociedade, da decisión. E sempre haberá unha norma que poida dicir, non imos, aínda que a IA ou esta ferramenta sexa capaz de xerar unha novela nova, digamos, unha obra literaria que en sí é aceptable no canon, non lle imos recoñecer a condición de autora. Pero o debate para min está que faremos coas autoras que nun futuro teñan integrado chips, ou como se chamen, quero dicir, Neuralink, que o teñan integrado e que suplan unha discapacidade, por exemplo, ou queran ampliar a súa realidade ou capacidade mental, que será ampliable, e a garantía é quen pode acceder a esas ampliacións, quen pode acceder a esas melloras, as prótesis que temos hoxe dentais, pois mañá serán neuronais. Bueno. Esa é a cuestión. Ben, mentres tanto... Claro. Sí, é que eso cando vos decía que é creativa, eso chamanlle lapsus, o sea, teñen diferentes alucinacións, nomes, alucinacións, lapsus, chamanlle de diferentes maneiras. A IA, isto xa é unha recomendación, non vos fiedes nunca do que pon, que a IA pode ser un borre, eu utilizo moitísimo ChatGPT no meu traballo, pero que di, podeche valer como orientación, podeche valer como simplificación, podeche valer como axuda. Ahora, comete unhas barbaridades que alucinas, pero a máis gordísimas, gordísimas, non? Entón, non te podes fiar nesta fase, nesa parte creativa, no sentido de que inventa, non inventa realmente, ou que dá datos falsos. Se non sabe, tira para allá. Tedes que disculparme, pero teño que dicirvos que nos temos que ir a comer porque hai unha serie de persoas que van a recibir as consecuencias dos nosos atrasos se nos atrasamos. Veña, moitísimas grazas.